Ben, comezamos. Benvidos a todos, bo día. Imos dar comezo ao pleno ordinario do mes de setembro. En primeiro lugar, temos a aprobación das actas anteriores e procede. Non sei se alguén ten algo que manifestar ao respecto. Nada? Procedemos, polo tanto, á súa votación. Votos a favor da aprobación das actas? Por unanimidade. Polo tanto, pois quedan aprobadas as actas das sesións anteriores e pasamos ao punto 2 da orde do día, a toma de posesión como concelleiro de don Delfín Feal Pereira. Ten a palabra a secretaria do Concello. Con data 14 de agosto de 2024 foi recibido da Xunta Electoral Central credencial para a súa toma de posesión como concelleiro de Delfín Feal Pereira. Con data 9 de setembro de 2024 fixose entrega da dita credencial e deuse cumprimento ás obrigas previstas no artigo 75 da Lei 7/1985 do 2 de abril de bases de réxime local, nomeadamente foi presentada a declaración de bens patrimoniais e de actividades, así como de outras causas de incompatibilidade que pasan a formar parte do libro de rexistro de bens e intereses custodiado na Secretaría Municipal. De conformidade co previsto no artigo 108.8 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, debe procederse á formalización do xuramento ou promesa de acatamento á Constitución aos efectos da toma de posesión. Por favor, don señor Feal, acérquese á mesa. Prometo pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moitas grazas, Norador. Benvido ao Concello. Se o desexa, ten o turno de palabra para manifestar algo, se o desexa, se non... Bueno, pues nada, gracias por recibirme de novo nesta casa do Concello e, pola miña parte, agradecer á anterior concelleira, Eva García, a súa labor hasta agora nesta corporación e espero estar á altura do meu cargo. Gracias. Moitas grazas e nós, evidentemente, pois tamén lle desexamos sorte na súa segunda etapa no Concello, porque a sorte de todos nós será a sorte do Concello de Cabanas e, polo tanto, redundará nun maior beneficio. Benvido de novo e moitas grazas. Pasamos, polo tanto, á segunda parte do pleno, a parte de control de órganos da Corporación. Temos no punto 3 informes da Presidencia, no 3.1 resolucións da Alcaldía. Informa a secretaria. Dase conta dende a resolución número 666/2024 do 24 de xullo ata a resolución número 831 de 20 de setembro. Pasamos ao punto 4, mocións de urxencia. Como sempre, comenzamos. Alguén ten algunha moción de urxencia que presentar? Ninguna. Isto sí que é novedade. Non adoita pasar. Ben, pois sin mocións de urxencia, pois polo tanto pasamos ao punto 5, rogos e preguntas. Comenzamos novamente, pois, señor Ladra, por favor. Buen día a todos y a todas, en especial a Delfín, darle la bienvenida de nuevo aquí al Concello. Nos preguntamos desde el Grupo Socialista cuáles son las aspiraciones del Partido Popular aquí en Cabanas hacia la obra de la carretera de Diputación de San Martín. Con respecto a esa obra, sabemos evidentemente que a Deputación a que ten que executar a obra porque é unha estrada da súa titularidade. Eu solicitei unha reunión coa Deputación no mes de agosto, por rexistro de saída. Estou agardando todavía a mesma. Nesa reunión, evidentemente, pues, tentaré informar dos plazos que agora mesmo manexa a Deputación. A última información que teño era que era alrededor do verán, cando ían comenzar as obras. Se ven nun pleno da Deputación do pasado mes de maio, se non me equivoco, o presidente da Deputación no propio pleno comprometeuse antes de empezar as obras a visitar a zona e resolveran algunhas dúbidas que tiña a veciñanza. É todo o que sei polo de agora. La posición del Partido Popular hacia esas obras
Es de que las inicien, de que las paralicen. Pola nosa parte, a nosa posición é de que se realicen as obras que na mirande parte non presentan ningún problema, salvo algún punto en concreto onde parece ser que o proxecto por parte da veciñanza pois achegaron algunha mellora puntual que tentaremos evidentemente que se leve a cabo. Mais alá deso é unha mellora evidentemente notable para unha estrada bastante sinuosa que de ter 2 carriles e unha beirarrúa neste sentido polo lado dereito subindo, pois é unha mellora para a poboación da zona, evidentemente. Lo digo porque desde el Partido Popular de la Diputación incluso se insinuó de paralizar la obra temporalmente. Nós o que queremos é que se tome o tempo para resolver estas dúbidas, que é o principal, e logo que se leve a cabo. En ningún caso temos ninguna intención de que non se realice a obra porque a vemos ben e a vemos necesaria. Entonces opinan diferente al Partido Popular de Diputación porque el planteamiento que hacía el Partido Popular de Diputación era otro. Penso que podería ser máis un malentendido que unha tal. O Partido Popular da Diputación ten o mesmo interés que eu en que se faga a obra. Pero desexamos, evidentemente, se hai que facelo con un pouquiño máis de tempo, resolver algunhas dúbidas con algún veciño que resulta gravemente afectado. Ali hai algunha casa que, por exemplo, se queda sen auga. Eliminan o pozo de auga de algunha casa. E iso os redactores do proxecto non o sabían cando o redactaron. E iso viuse unha vez que fixeron aquí as actas das expropiacións que tiveron lugar aquí. Entón, eu penso que xa que os redactores do proxecto e a propia Deputación non estaba ao tanto diso, é importante pois, telo en conta antes de executar esa, vamos decir, obra que vai deixar algunha casa sen auga. Bueno, en principio el planteamiento que había desde el Concello era colaboración en ese aspecto cuando se empezase a ejecutar la obra de la instalación de tubería de aguas hasta Araxe, aprovechando las obras de Diputación, por lo cual, bueno, pues sí, ese problema sí que se podría subsanar. El planteamiento que teníamos desde nuestro grupo de gobierno era ese. Coincido totalmente co plantamento, nós tamén estivemos a ver esa solución e precisamente creo que unha reunión entre a Deputación e o Concello para ultimar os prazos e poder saber cando va a poñer a tubería é moi interesante. Pola miña parte, xa lle digo, fixe un oficio, registro saída solicitando esa reunión no mes de agosto. Tiven algunha chamada pois, para saber se manexaban algunha data nesa reunión e dixeronme que serían breves. Eu agardo, evidentemente, que así sexa. Bueno, pues esperemos que así sea, que se realice la obra y que no pase como está pasando con otras obras. Señora Rodríguez. Moitas grazas. Bo día a todas e a todos. E benvido, Delfín. No último pleno non sabía contestarme unha pregunta que lle fixen, lle dixen que lle ia contestar de novo neste pleno, e era en relación ao sistema de denuncias de maleza, que funciona da seguinte forma: o veciño e veciña denuncian ao colindante, informa a Policía Local, Urbanismo, pasa a Secretaría, informa, se comunica ao propietario ou propietaria, dando un plazo para proceder ao desbroce ou tala, se comproba se cumpre, se cumpre se archiva por cumprimento, e se non cumpre, se procede á execución subsidiaria por parte do Concello, repercutindo o valor do traballo no propietario, máis a multa correspondente. A pregunta é, se levou a cabo algunha execución subsidiaria? De ser así, quen realiza o traballo? Se contrata? De que forma? O fan os operarios municipais? Unha empresa? Se realizou algunha execución subsidiaria, algunha, por exemplo, por concretarlle foi nas Modias. Dependendo do tipo de actuación, se hai árbores pois, moi grandes, moi pequenos, a maleza que sirve ou é válido o trator ou maquinaria do Concello ou non, ou se ten que ser unha empresa especializada polos métodos e medios que necesitan, valórase en cada caso. Ata agora foi sempre pois, unha empresa que evidentemente se lle solicitou un orzamento, fíxose pois, a contratación neste caso menor e incluíuse pois, no expediente da mesma con, vamos dicir, entre comillas, cargo a esa propiedade para que no momento no que algún propietario poida ser localizado, pois
poda ser tal, ou de seguir así, pois se poda evidentemente acabar tomando outras medidas máis drásticas que poden acarrear a enaxenación do ben. Entendo que os propietarios están sin localizar e de momento pois non se lle procedeu a pasar factura, por decirlo así. Dependerá do caso. Eu falolle de un que teño máis de preto coñecemento que agora mesmo uso como exemplo. Bueno, nese caso foi así. Neste caso era unha herdanza que quedou deserta. Enviouse porque parece ser que cando unha herdanza queda deserta se lle remite á Xunta de Galicia, pero tamén é certo que a Xunta de Galicia non se entera por si sola, ten que ser informada por parte do Concello. Estaba sin informar. Entonces foi informada pola nosa parte, fixeron as súas averiguacións, fixeron un requerimento, foilles contestado, están resolvendo, e se finalmente, que eu creo que ademais está a piques de ser resolto por parte deles, se fai cargo desa herdanza deserta, serán eles que teñan que abogar ao Concello de Cabanas os custes deso cos seus intereses legais establecidos. Vale. Ai, perdón, que me equivoquei de botón. Un caso que lle estou falando de memoria. Tería que revisarlle se temos algún máis. Vale. Como ben sabe, pedimos acceso ao expediente do convenio do aparcadoiro na propiedade de Gadisa no día 8, un contrato de concesión a título de uso gratuito. No mesmo, vemos o documento fotografiado e asinado o 23 de xullo, no que se fala dun uso temporal a título precario, no cal a duración do acordo será dos meses de xullo, agosto, setembro, outubro e novembro do ano en curso, de 24. Sendo de obrigatorio cumprimento, a día 1 de decembro, devolver o obxecto do contrato nas mesmas condicións en que se entrega. O acondicionamento e o mantemento correrá a cargo do Concello. O Concello de Cabanas colocará un cartel informativo no aparcadoiro no que figure a publicidade de Gadis. Estamos a 25 de setembro e faltan 2 meses para vencer o contrato e, bueno, vemos que non se move unha folla. Vemos no libro de decretos que contratan a adquisición de material de pavimentación e acondicionamento para o aparcadoiro por valor de 6.050 euros. Pero, bueno, non está nada iniciado. Teñen o material. Quen vai a realizar o acondicionamento? Os opereiros municipais van contratar a unha empresa, van a acondicionar unha finca para usar só un mes no inverno. Como vai a ser o conto? Evidentemente, xa cando se estableceu o primeiro contrato, por así dicilo, con esta empresa, xa se estableceu que ia ser un contrato ou unha relación a longo prazo e, polo tanto, xa lle indico que nos vindeiros días vai ter vostede un novo contrato, por así dicilo, cunha relación temporal moito máis extensa. Neste sentido, fixemos este primeiro para comenzar, para poñer o aparcadoiro a rodar, a andar. En todo caso, nunca é a intención, nin pola súa parte, nin pola nosa, nin rematar este acordo en decembro, nin que se faga solamente para este mes un aparcadoiro, cal, evidentemente, non tería ningún sentido. O aparcadoiro vai a estar aberto moito máis tempo e xa lle digo que en breves días disporá vostede dun novo documento firmado con outra relación temporal moito máis longa. Moi ben, sempre mellor a segunda que a primeira, vale. Hai 2 meses que están 2 vallas decorando un tramo de baldosas levantado no paseo marítimo. Van a quedar así outro tanto, as van a mañar. Van contratar unha empresa para mañalas, porque xa que non solicitaron albanés no pel de Diputación. Que vai a pasar con esa zona? E as baldosas levantáronse onte. Eran para colocar hoxe, pero debido ao tempo non se colocarán todavía. Vamos a colocar os operarios do Concello. Ah, moi ben, gracias. Se non se pode, se pode facer a semana, a ver, levantadas xa están. Vale, Dios. grazas. Tamén vimos que hai nada retiraron unha cinta de sinalización de perigo ao redor de unhas árbores entre 2 chiringuitos no Piñeiral. Xa lle preguntamos en plenos anteriores. Que actuacións fixeron para poderla retirar? No pleno anterior, o señor González, espantouse un pouco dicindo que esas ramas estaban moi altas e que era imposible de retiralas. Que actuación levaron a cabo? As ramas retiráronse xa. Ah, sí, vale. Sí. Entonces, podíase retirar. Sí, claro. Vale. Sí. Moi ben. No verano,
Desgraciadamente houve un incidente con un ciclista en Chamoso. Non lles veo a mente a resposta que nos dieron no pleno anterior sobre as sinalizacións inexistentes, sobre o desbroce da senda. Lle recordo que dixeron que a senda non se desbrozou desde que entraron no goberno e que as sinais, como a xente a rompe, se quedan así. E non quero dicir que a causa do accidente fora ou non a falta de desbroce, a non sinalización. Os accidentes son accidentes e, bueno, desde aquí lle desexamos a esta persoa toda a melloría posible. A pregunta é, desbrozaron a senda e repuxeron a sinalización? Houbo melloras na Barandilla de Chamoso e tamén fixéronse algunha actuación puntual en canto a senda. De feito, na de Chamoso repíxose dende a estrada ata que baixa abaixo prácticamente íntegra nunha serie ou nunha meirande parte. En canto á senda propiamente ou máis próximo ao lugar de accidente, evidentemente non existe ningún tipo de barrera protectora. En todo caso, terá que ser vista coa demarcación do Costas, que é a titular desa zona. De feito, na entrada propiamente a esa senda, a apenas 50 metros do lugar do suceso, a demarcación de Costas pois executou a corta de 2 eucaliptos de gran altura e tamaño. Tanto son eles os responsables desa zona. Nos, evidentemente, podemos axudar, colaboramos con outras administracións, pero calquera cousa primariamente debería partir pola súa parte. E nos, evidentemente, asistimos. E se vemos que temos que axudar, aquí estaremos. Non se desbrozou entonces, non? Onde A senda, que é moi transitada. A senda ten un mantemento estándar tendo en conta como é a senda. O sea, é unha senda natural, non está adaptada para a accesibilidade nin moito menos, non tiña falta, polo menos no lugar do accidente ou arredores, de ningún tipo de desbroce. Non ten falta desbrozar a senda. Estamos falando de toda a senda. Toda a senda en xeral. Seguramente teña falta de desbrozar, evidentemente. Entonces non se desbrozou. Ata onde eu teño entendido, na súa totalidade non, en algún punto sí. Vale. Bueno, é de supoñer que algunha vez pasen polo polígono de Vilar do Colo e é de supoñer que ven o estado en que se encontra. Non lles dá vergoña. Van a limpar e desbrozar algún día ou van a esperar que se engañen do Concello de Fene e desbrocen tamén o de Cabanas? Naturalmente, no polígono pasa igual que no resto, igual que están as sendas forestais e todo iso. Este ano non se dá feito co desbroce nin de broma. Eu penso que calquera dos que estamos aquí sabemos o que está medrando a maleza. Xa desbrozamos 2 veces, 3 en algún sitio puntual, continua medrando o mismo, dámoslle prioridade ao que son os camiños municipais. O polígono tocaralle, pero no seu momento tamén. O polígono tamén é de Cabanas. Sí, claro, xa o sei. Vale, moitas grazas. Quedaron de repoñer no río das Murgas unha pedra que rompeu e que axudaba a cruzar as veciñas e veciños, que é unha zona bastante transitada. Para cando se vai a repoñer? Non entendi. Quedaron de repoñer unha pedra no río, na zona das Murgas. É unha pedra que axuda a cruzar o río, que é moi transitado por veciños e veciñas. Iso está sufrindo retraso, pero pola empresa que vai facer. De feito, ainda este lunes falei co xefe da empresa, quedou facelo esta semana, non sei realmente se vai facer ou Que non. empresa vai a facer? Transporte Rico. Transporte Rico? Sí. Vale, moitas grazas. Vale. En Novatán tamén, bueno, hai unha zanxa que se tapou con grava. Supoño que é unha zanxa de saneamento, de enganche de saneamento. Rematouse con grava e, bueno, as chuvias pois a levaron. Está fai bache. E teñen pensado facerlle algo ali? Próximamente temos varias actuacións pola empresa por Viacua. Eu penso que na vindeira semana deben de aglomerar, tanto aí en varios sitios que tenga que suceda o mismo, que te tapaba así con gravas, na baixada da Estrada das Viñas, e se comprometeronse a facelo. En principio, penso que a semana que ven deben facelo. Non fai Viacua, entón? Sí. Vale. Moitas grazas. Miren, a vostedes tamén gustalles facer as cousas 2 veces.
E así parece que bueno, fan o doble. Fan 2 veces, pois é o doble. Bueno, recórdolle esa colocación de un poste, dunha señalización de un poste no cruceiro do día 8 nun valado cheo de maleza, que, bueno, por certo era privado. Bueno, agora está moi ben, está no seu sitio, al ladiño do cruceiro, onde debe de estar. Digo isto porque temos queixas da colocación dun banco no Batán nunha curva onde os vehículos se apartan se se cruzan dous. E, bueno, se supoñe que é terreno público tamén. Se replantean colocalo en outro lugar, máis arriba, máis abaixo, para non entorpecer a circulación? A ver, imos por partes. Se o poste ali no campo do Oito estaba mal colocado, era porque era ao lugar onde foi establecido na subvención. E tivo que ser colocado ali para xustificar esa subvención. Esa subvención foi pedida no seu goberno por parte do concelleiro que ten vostede detrás. Acabo. Nós o colocamos ali porque non quedou máis remedio. E falamos coa propiedade quen nos autorizou a deixalo aí, no caso de, evidentemente, pois ían ver todos os postes, tiñan que facer as comprobacións necesarias e así se fixo. Unha vez liberada ou liberado ese paso e confirmado que a subvención estaba correcta, procedimos a mover o poste nun lugar máis idóneo e fora dun terreno privado, sen máis. Con respecto á outra pregunta, non é a primeira noticia que temos de que o banco molesta aí. Eu, pola miña parte, non tive noticia de nada. Se é así, o miramos, evidentemente, pero é a primeira noticia que temos. Vale, bueno, Un inciso por alusións, se me permite. Remata No, simplemente un pequeno inciso, se me permite a concelleira, simplemente pola alusión. Sí, evidentemente nos pedimos a subvención, pero nesa subvención non iban especificados os puntos específicos nos que se colocaban e os elementos a destacar. Eso foi responsabilidade súa, digo, para que quede constancia aquí. Eu creo que non, pero bueno. Señora Rodríguez, continúa. Grazas, señor Varela, pola aclaración. Vale. Como van as novas obras no pabellón da Lavandeira? Van levándose ao ritmo normal. Non sei a que se refiere, que se van Bueno, si van- atrasadas, se van moi rápidas. Sí, como van? Van en curso? Van a un ritmo bastante normal. Que está feito xa ata agora? Que fixeron? Estaba tabicado por dentro xa, e hoxe empezaba o fontanero pola mañá. Hai falta facer unhas cámaras, facer falso teito e colocar outra vez, bueno, pintar o suelo, pintar as paredes. Vale. Progresan adecuadamente logo. Eu entendo que sí. Moi ben. Vale, outra pregunta. É sobre a subvención do GALP, de promoción do litoral Cabanas, turismo mariñeiro e navegación sostible. Vimos que modificaron o proxecto en prazos e calendario de actuacións. A licitación resultou deserta. Están a utilizar o procedemento de negociados sen publicidade. O proxecto ten un valor de 107.636,96 euros e convidaron a 3 empresas para leválo a cabo. Está adxudicado xa? Está procedéndose a apertura de sobres hoxe mesmo. Onte a persoa responsable pois non, ou encargada desta tarefa non poido vir, por lo tanto estáse a facer hoxe mesmo. Moitas grazas. Según comentaron en plenos pasados, ían contratar unha empresa para realizar a limpeza de cunetas. E dado que estamos indo cara ao inverno, xa contrataron, xa fixeron algo? Non, o problema da limpeza de cunetas é que ata agora os prezos marcados pois teñen un custo extraordinariamente elevado. Estamos hablando de moita cantidad de diñeiro, moita máis da que nos pensábamos. A verdade é que, bueno, é necesario, hai que facelo, pero ata agora, pois, estábamos a ver se tamén contactamos con máis empresas, a ver se de alguna maneira conseguíamos cuadrar un pouco todo. As declaracións de intencións están moi ben, pero hai que leválas a cabo, senón non valen para nada. Sabe vostede cando van a reanudar as obras de saneamento de augas de Galicia na Madalena? Sí, de feito, tamén no mes de agosto, infórmolles que lle mandei un escrito bastante, vamos a decir, bastante protesta a Augas de Galicia por manter o estado
ou as obras paralizadas no verán, sen os pasos de peonils pintados, nin os carrils, nin tampouco rematar as virarrúas, algo que, na miña opinión, é inaceptable se trate da administración que se trate. Ante ese rexistro de saída que foi enviado en agosto, que lógicamente poden vostedes consultar, tamén lle seguí unha chamada informándolles pois, máis concretamente de que non era aceptable. Tiña pensado ou me indicaban que antes de que rematase o mes de setembro nos ian contestar por escrito, pero sí que me contestaron tamén por teléfono, fai cousa de semana e media aproximadamente, no cal indicaron que os pasos peonís e as virarrúas vanse reanudar xa, que é inminente, e que a área tamén vai ser reanudada pois cara máis xa novembro, finais de novembro. Vale? Que a súa intención en todo caso é continuar, o asunto é que teñen que facer en Augas de Galicia un modificado de crédito da obra para leválo a cabo. Que non, ese modificado non ten que ver cos pasos peonís e as virarrúas. Que iso, evidentemente, pois, van a facer xa. Entón non está previsto que continúen hasta principios de ano ou así? Eu non dixen eso. Eu dixen que os pasos peonís e os carrís e as virarrúas serán iniciadas con brevedade. Brevedade quero dicir que o mesmo están chegando hoxe, que o mesmo a semana que ven, que o mesmo dentro de dúas. O que non entendo aceptable é que me digan con brevedade e vayan a empezar en novembro. Pero o tanque de tormentas... O tanque de tormentas, a última información que teño era que estaba adxudicado a unha empresa que tamén tiñan que empezar con brevidade. Tuveron unha reunión a demarcación de costas con Augas de Galicia, penso que foi fai 2 semanas, nas cales arranxaron pois algún papel que tiñan pendente para o arranque das obras, precisamente. Moitas grazas. Bueno, queríamos facerlles un robo. Vimos unha sinal no Piñeiral, moi cerca do antigo campo de fútbol, que unha señal metálica con un panel prohibido perros. Suxerimos que sería bo primeiro que estuvera en galego, por unha banda, e por outra, para non levar a confusións, pois poderían especificar un pouquiño máis. Por exemplo, prohibido cans en zonas de baño e Pineiral dende tal fecha a tal fecha, que cando está recollido na ordenanza, hagas na zona da Praia Canina, porque si é verdad que leva a bastante confusión. Tomamos nota do rogo porque é lóxico. Claro. Moitas grazas. Bueno, pola miña parte, nada máis. Moitas grazas. Señor Valeda. Non sei se señor Real, por favor. Bueno, tedesme que disculpar, bueno, bo día a todos e a todas, tedes que disculpar porque eu veño de plenos de outras legislaturas que era outra dinámica e sí, bueno, inda que só a primeira vez que participo neste pleno e casi todos me coñecedes, pero a miña formación é veterinario, traballo no rural e evidentemente Cabanas, a inmensa maioría do seu territorio é rural. Entonces, a miña enquedanza, quixera preguntarvos, como grupo de goberno, que directrices tedes desde o grupo de goberno para revitalizar o rural en Cabanas, porque está en declive en toda Galicia, pero en Cabanas todavía máis. Que directrices tedes pensado como grupo de goberno para revitalizar a vida no rural? Grazas pola súa pregunta. A ver, por unha parte é certo que polo menos dende que nós estamos no goberno, estamos vendo bastantes iniciativas privadas en canto á compra de algunha propiedade para restaurar ou xente que se muda ao rural dende outras partes, incluso de fora, como onte que coñecín a unha parella concretamente, ou que busca comprar para rehabilitar unha vivenda normalmente unifamiliar, normalmente illada. Nese sentido, o Concello de Cabanas, eu penso que a liña que hai que seguir, evidentemente, é a da extensión dos servicios básicos. É dicir, a xente cando ven ao rural, o que máis demanda
é abastecemento, é saneamento, evidentemente electricidade, que eso xa case o temos que dar por feito, e tamén a conectividade por internet e de fibra óptica. Recentemente, cando falo recentemente, estou a dicir aproximadamente fai 3 semanas aproximadamente, Rede Aberta informounos que rematou o seu acondicionamento da fibra óptica no termo municipal de Cabanas. Quedou, evidentemente, a expensas de que calquera punto ou un núcleo que vísemos que pudese ser ampliado no futuro, pois, por favor, llo indicásemos, así como tamén Movistar. Se nós temos un rural que ten boa conectividade para internet, que, lóxicamente, é básica hoxe en día, e ten servicios básicos como abastecemento e saneamento, máis xente vai querer vir para o rural, porque xa a propia xente moitas veces está cansa das cidades e sabe que a vida fora das cidades é máis tranquila e disfrútase máis. Eso creo que, pola miña parte, sempre fun claro, porque incluso na campaña electoral xa tamén o manifestei. Os servizos básicos, lóxicamente, son básicos, por tanto, teñen que ser os primarios, polo tanto, teñen que ser os que o primeiro atenda o Concello de Cabanas. Nós queremos seguir ampliando este tipo de servicios e confiamos que así sexa. Como ya digo, alégrome que polo menos neste tempo aquí eu vin bastantes non, pero non lle minto se lle digo alrededor de 5 ou 6 nos últimos meses, iniciativas de persoas que buscan comprar casas no rural completamente non abandonadas, pero en mal estado para virse a vivir aquí. Respondín. Lóxicamente, xa cando eu era concelleiro, houbera unha reunión de un equipo que andaba buscando iniciativas e eu comentara nese momento, porque, bueno, en aquel momento, aparte de ser concelleiro, era secretario da Asociación de Veciños de Lavandeira, e invitáronme a esa reunión como secretario, como membro da Asociación de Veciños. E xa daquela, pois agora 8 ou 9 anos, ou máis, puxéramos encima da mesa o tema da conectividade. Está moi ben o atraer veciñanza ao rural, pero eu referíame máis a outro tipo de revitalización, é dicir, esos son fixar población no territorio, está moi ben, é perfecto, pero é a maneira de que temos de pervivir como concello, porque hai un declive demográfico por todos lados, pero eu referíame máis a como revitalizar o rural en sí, é dicir, a actividade rural, forestal, agrícola, gandeira. Hai algún proxecto, hai algunha iniciativa sobre ese particular? É dicir, estamos, porque hai unha cousa para o tema da rehabilitación das edificacións, penso que é un punto importante o plan xeral, que tamén está aí en stand-by, polo que teño entendido, non? Entón, estamos con normas subsidiarias para o tema de rehabilitación, son novas construccións. Pero eu referíame, volvo a insistir, servicios básicos é como dicirlle a un pai que cando ten un neno ten que vestir. Para min, servicios básicos non debía ser motivo dun gran debate. Vale? Cae polo caixón que ten que haber servicios básicos. Eu referíame a outras iniciativas de revitalizar o rural para que non nos coma a maleza, como dice o Concello de Obras, que non damos feito ca limpieza. Se hai un rural vivo, eso é máis fácil. Entón, era que tipo de políticas se poden estar implementando desde o Concello, das casos non teño conocemento. Ben, como vostede ben di, eu referíame precisamente ás políticas que caen dun caixón porque son as primeiras. E son as primeiras que temos que elaborar e ter antes de pasar nun segundo paso. Primeiro debemos resolver estas e logo, marxe de que paralelamente non se vayan tendo en conta, poderán venir outras políticas, pero se non temos o básico é complicado pasar a unha segunda etapa. Engado, evidentemente, como servizos básicos, o mantemento dos camiños, porque é básico tamén para as actividades, dende un camión de corta e saca de tala de árboles de madeira a unha explotación, etcétera. Eu xa lle digo, a miña primeira prioridade é, evidentemente, os servizos básicos. Creo que foi onte cando aglomerouse o camiño de Someiro,
que ademais foi por unha subvención do Agader, co cal xa lle digo que tamén é mantemento viario e tamén ven por instalacións que nese caso pois hai ali instaladas e que están traballando. Trátase de darlle facilidades aos que están e posiblemente dándolle facilidades aos que están, pois seguramente veñan máis. Tentaremos facer eso. En calquera caso, calquera proposta que haxa nova, pois eu sempre digo que eu encantado de intentar falala e levala a cabo. Seguro teremos tamén comisións para poder debatir en profundidade calquera medida deste tipo. Bueno, pois pola nosa parte e pola miña en concreto estaremos a elo co tema do rural. Gracias. Moitas gracias, señor Varela. Moitas grazas e súmome tamén a darlle a benvida a Delfín como concelleiro de novo desta corporación e desexolle éxito no seu traballo. Bueno, para iniciar este momento de robos e preguntas, pois gustaríame facer unha breve introdución, non? De que me resulta sintomático e un bon exemplo do que este goberno que teñamos un pleno despois do verán, no que sí, que din que ten moitos proxectos, moitas ideas, que temos un pleno sin puntos na orde do día, máis alá da aprobación das actas e os asuntos de robos e preguntas, non? E a toma de posesión do señor Delfín. Tamén me resulta moi curioso que vostedes traballen únicamente cando vai haber un pleno. Porque, vendo as respostas que fixeron ás preguntas da compañeira Conchi, pois me resulta curioso que xusto esta semana vayan a repoñer esa pedra do río das Murgas. Tamén me resulta curioso que xustamente hoxe vayan a arranxar as baldosas que levan meses levantadas no paseo. Pois a ver se hoxe tamén cando arranxan todo o resto do concello que teñen patas arriba. Porque ou facemos máis plenos para que traballen ou fágano mirar. Para empezar xa coas preguntas que tiñamos arredor das festas de Santa Marta, imos empezar por aí, tivemos coñecemento de varias queixas de usuarias da Praia Canina que durante a celebración das festas alguén se lle ocorreu que era boa idea botar foguetes ao lado da Praia Canina. Creo que todo o mundo sabe que os cans pois, son animais altamente sensibles con ese tipo de sons e nos extraña que haxe alguén que se lle ocurra iso, pero bueno, ocorreuselle. O caso é que se produciu un incidente na praia, creo que teñen coñecemento porque lo fixeron chegar, no que varios cans fuxiron desfavoridos. Que nos poden explicar sobre este tema? Indo por partes, o goberno non traballa solo cando hai plenos. Se for así, pasaríamos mes e medio de vacacións e non o pasamos. Eu estiven aquí en agosto mandando registros de saídas a outras administracións para protestar ou para pedir reunións ou o que fora. Evidentemente, o do río, na miña opinión, tiña que estar feito xa. E se non está feito, non será por insistencia. Evidentemente, agardamos que esta semana estea feito, dende logo que foi casualidade. En canto ás baldosas, pasan o mesmo. Evidentemente, o traballo dos operarios, co xefe de obra, ademais, non se planifica en función dun pleno. De feito, se for así, pois hoxe, curiosamente, tampouco sería o día máis igual axeitado. Cadro así o que pasa. Respondendo á súa pregunta en canto aos foguetes, sabemos que houbo, pois, ali, evidentemente, algunha protesta polos foguetes, non houbo ningún problema, aceptouse a mesma, variouse o sitio para que non houbese, xa lle digo, pois, ningún problema. Nos encantados de que todo o mundo participe e todo o mundo estea feliz coas festas e coas accións que celebramos e levamos a cabo. Con respecto a eses cans que fuxiron, eu non teño coñecemento, non sei se alguén ten coñecemento disto, e aquí no Concello, evidentemente, ninguén nin escribiu ningunha mensaxe, nin correo, nin nada por ningunha canle informando do mesmo. Imagino tamén que, de ser así, que eu non estou informado, agardo, espero que foran atopados pronto a salvo, porque tamén entendo que senón informarían ao Concello para axudar con medios de búsqueda. Co cal, pois, é o que lle podo decir. Bueno, polo que nos comentaron, sí que informaron ao Concello. Non sei se por rexistro, por correo electrónico, ou por que vía, ou por teléfono. Sei que constame que informaron. Arredor das festas tamén soubemos dun incidente durante as mesmas entre un concelleiro do goberno e un veciño que presuntamente recriminou cando ivese cun vehículo municipal polo Piñeiral a unha velocidade inadecuada. Non sei se ten coñecemento o alcalde e se aproba esta actitude.
Teño coñecemento, de feito o concelleiro está aí, pero xa llevou a indicar, non era en todo caso por velocidade inadecuada, esta persoa recriminoulle que houbese un coche no Piñeiral, dentro do Piñeiral concretamente. E o concelleiro evidentemente lle respondeu que estaba descargando as augas que eran necesarias para a realización da proba de atletismo. Evidentemente, entrou polo sitio axeitado no Piñeiral, desplazouse co vehículo polo sitio axeitado no Piñeiral ata a carpa, onde o resto da organización, música da Deputación, orquesta, etcétera, tamén achegou evidentemente o seu vehículo, procedeu á descarga das botellas de auga no sitio e abandonou o lugar. Iso foi todo. Se a outra persoa seguramente lle recriminou que o vehículo estivera no Piñeiral sen saber que era un motivo xustificado e de traballo e puntual para esa descarga e nada máis, pois o lamentamos, pero esa foi a queixa e, de feito, aparece nun comentario de Facebook e aparece precisamente, non di nada da velocidade, di do estacionamento. Sí, decía algo así como soy concejal, ¿no? Recordóme aquelo de soy compañero, coño, un pouco mesmo, ¿no? Perdonando a comparación, pero bueno, un poquinho concelleiro, como se ser concelleiro aquí, pois xa nos dese un estatus por riba do resto da veciñanza. Me resulta curioso, non? Evidentemente, eu o que penso é que esta persoa, cando se lle explicou os motivos, evidentemente non o reproduzo completamente, porque estou convencido de que a conversación tivo máis que esa frase, estou máis que convencido, e de feito tamén así o corrobora, e o que non lle sentou ben, ese acaso, pois non levar a razón e quiso poñer o comentario que, en todo caso, xa lle digo, é únicamente unha parte, está parcialmente reproducido e interpretado á súa maneira, canto menos. Bueno, deixaremos as interpretacións para a veciñanza. Sobre os concertos, nos poden precisar canto costou o concerto de Roi Casal, co que sustituíron o Festival Troula da Verba? O de Roi Casal foi completamente gratuito. Actuou pola amor ao arte? Foi gratuito. Non lle pagou ninguén, actuou gratis. Foi solicitado e non lo deu o Camiño Inglés. O sea que non tivo ningún coste para os vecinos de Cabanas. Bueno, entón non foi gratis, houve quen o pagou, que non o pagaron vostedes, non? Ao Concello de Cabanas non lle costou nada. Bueno, indirectamente. A vista do baleiro, da imaxe baleira bastante lamentable, que houve nese concerto, en contraste co éxito de afluencia de público nas 3 edicións do Troula da Verba, non sei se vostedes reconsideraron a súa decisión de impedir a celebración dese festival que organizaban dous veciños. Xa acaso reconsiderei que que teño fotos de ambas as dous, pero penso que non é tampouco motivo de entrar a contar persoas, pero se vostede quere contalas, asegúrolle que houve máis xente na actuación de Roi Casal sen ninguna dúbida. As fotos que colguei nas redes sociales así o demostran. Vostede estivo nas actuacións de outros anos de tal, quedouse tamén ata o final. Sí, estiven en todas. Porque eu estiven ata as 12 da noite, eran aproximadamente que remataba o acto e sei canta xente estaba ali e tamén teño algunha foto. Penso que é mellor. Desde as 7 da tarde ata as 12 da noite, menudo concerto para ser gratis. Non, que estiven ali ata as 12 da noite no da Troula da Verba, estoulle a dicir. Eu estaba ali físicamente, eu vin tamén canta xente había no inicio, no final, no medio e demais. E tamén estuve no de Roi Casal e tamén sei canto había nunha e noutra. É curioso porque a vostede no de Roi Casal non o vin, co cal tampouco sei como fixo a comparación, se únicamente guiouse polas fotos que puxen eu redes sociales ou como fon. Pero eu si estiven en ambas e asegúralle que non ten comparación. Sabe que pasa? Que eu e o BNG non traballa en solitario, non é só este concelleiro e esta concelleira que estamos aquí sentados. Hai moita máis xente que forma parte do noso grupo e que estuvo e que sacou fotos, eu tamén vin as fotografías dun evento e de outro e podo comparar. Bueno, non me responde non reconsiderou vostede a petición de impedir a celebración do Troula da Verba. A Troula da Verba ten as portas abertas deste concello para a celebración cando queira, como queira, os días que queira, nun evento cultural na Casa da Cultura. Ao igual que outras asociacións do Concello de Cabanas culturais que van
ali. Mesmo trato para todos. E non ten máis que mandarme unha mensaxe, se me está escoitando, e dicirme, tal fin de semana quero organizala. Ao día seguinte estamos niso. Pero é un evento cultural e o seu lugar é a Casa da Cultura, e que cae de caixón. Cae de caixón. Ademais, como xa dixen no pasado pleno de xullo, o evento da Trola de Berba, contrariamente, ten moita calidade. É un evento que realmente ten moita calidade. Require do seu tempo para apreciar esa lectura, incluso con algunha nota musical de fondo, cunha escenificación bonita, pois cunhas luces no escenario, gana moito. E ten tanta calidade musical que eu penso que non é del todo explotado ou aproveitado nun ambiente festivo, con música de fondo, un que pasa por ali, outro que vai por alá. Non é así. A xente vai ir á Casa da Cultura da mesma maneira que vai noutras actuacións musicais ou teatrais e énchese. E eu estou convencido que con a Troula da Verba tamén se enche a Casa da Cultura de xente. Ademais, non é só o Concello da Casa da Cultura. Aquí existen máis asociacións veciñais nas cales tamén impartir máis tal. E eu lle dixen, creo que pode ampliarse as actuacións que fai o ano e pode levarse a cabo en máis parroquias, en máis lugares. Pero non está interesado. O que non estou eu disposto é únicamente a que a actuación teña que ser onde se diga e cando se diga pola súa parte. Nós estamos abertos todo o ano noutro sitio ou noutras instalacións, non sei, penso que o deixei bastante claro en xullo. Creo que non tiñamos que estar xa volvendo a este tema. Bueno, volveremos ao tema ás veces que faga falla e que consideremos que estamos na nosa quenda de intervencións e de control ao goberno. Mentres outros concellos da volta, Pontedeume na Festa das Peras, Miño, outros concellos que fan festivais de poesía e que sacan no verán poesía, libros, toda a rúa, aquí ao revés, vamos a intentar agochala. É como se me din que o Son do Camiño, pois agora que tentan bo trato con Martina Neiros, que parece que debe de ser dunha desas novas veciñas que está interesada en vivir en Cabanas, traíamos o Son do Camiño a Casa da Cultura, porque non é lugar onde se fai no Monte de Gozo, vamos a metelo nun sitio que se aprecia moito máis con esas luces. Mire, non nos engañen, non lles interesaba, xa está. E o problema non é que esas persoas decidan ou non onde se fan, nin que vostede teña que ser quen lles diga se os teñen que facer nunha parroquia ou noutro, un festival que se fai nun punto en exteriores, no que desde o Concello se lle pregunta se están interesados en facer o festival e despois, cando deciden vostedes, dan para atrás, eso é moi diferente. Se o festival se viña facendo aí, eu entendo que se debería facer aí. Pero bueno, seguindo con este tema, no anterior pleno vivimos unha situación que para min foi inédita nesta sala. Inédita para min de vergoña. Como lembrarán, un dos organizadores do Troula da Verba, facendo uso dese regulamento de participación veciñal, que, por certo, señor concelleiro de participación veciñal, recórdolle que hai un regulamento de participación, que hai un consello de participación veciñal que en ano medio foi incapaz de convocar, váyase poñendo as pilas. Lembrarán que esa persoa solicitou esa intervención no pleno e durante a intervención a concelleira de Cultura cruzou, bueno, coa súa actitude varias líneas vermellas a noso entender que son incompatibles con a persoa que ten responsabilidades de goberno. A primeira, e queríamos preguntarlle a vostede como alcalde, é se vostede aproba e comparte as formas nas que a concelleira de Cultura se dirixeu ao veciño que estaba intervindo nese pleno. Se as formas foran incorrectas, porque non o manifestou naquel momento e ven 2 meses máis tarde. Bueno, as formas, Tivo que- eu aquí o que vin é, eu vin a un veciño calmado e unha señora que faltoulle insultalo. Tivo que pensalo estes 2 meses. Perdón? Tivo que pensar se as formas eran correctas ou incorrectas. Non tuve que pensar, a mí me parecen incorrectas, xa lle dixen. Eu estou preguntando a vostede se lle parece que a actitude da súa concelleira de Cultura foi adecuada para dirixirse a un veciño que pida a palabra no pleno. A Conselleira da Cultura pode ser que estivera enfadada naquel momento,
pode ser que evidentemente estuvese indignada ante, a lo mellor, algunhas declaracións que estaba a decir este veciño en concreto que, ao seu xuicio, e xuicio que eu comparto, non se aproximaban á realidade dos feitos ou estaban canto menos incompletas. Entón, aproba vostede a actitude da concelleira. E, polo tanto, ao arquivo audiovisual me remito, os veciños e veciñas poden ver esa parte, cada quen pode xulgar hasta que punto foi incorrecta ou non foi incorrecta. Na miña parte non houbo nada incorrecto, da mesma maneira que se houvese algo incorrecto pola súa parte ou por parte de quen fora no pleno do Concello, eu interviría como persoa que preside este órgano para deter aí esa actitude fose quen fose un concelleiro da oposición, fose do goberno, o tenente alcalde ou o apuntador que estivese detrás da porta, vale? Se non o fixen é porque considero que tampouco houbo ningún insulto nin liña vermella como vostede agora di. Non se procedeu a ningún insulto, non se procedeu a ningunha acción ou palabra violenta como tal, polo tanto, o pleno continuou da mesma maneira. Esta é a miña resposta, e se alguén quer velo, o pleno está en YouTube no mes de xullo, ao final, para quen o vexa. Sí, menos mal que... Sí. Eu nese momento estaba indignada, porque desde marzo que se falou con eles non volvimos a saber nada. E de repente me entero polo comunicado que fixeron no Facebook de que o Concello non tal. O Concello vai estar esperando a que eles se manifesten ou vai ter que estar detrás deles. A eso me refería eu. En ningún momento lles falei mal. E vostede non é o exemplo para facer ese comentario sobre min. Eso xa para empezar. Resúltame especialmente curioso que señan, que poña vostede de culpables aos organizadores deste festival da Non, eu incomunicación, non os poño da de falta de comunicación, culpables. da falta Eu de non puxen de culpables a Si nadie. vostede non sabía, é problema seu. Si vostede non sabía que o seu alcalde... Eu sí sabía que se puxeran en contacto Acaba de decir que non. coa técnico, e nese momento lles dixemos que sí. O que lle neguei e lle reneguei, porque é verdade que estaba mentindo, era que nós concretáramos fecha cando non era verdad, porque aínda non tiñamos concreta a fecha de nada, en marzo. Está quedando en evidencia, porque acaba de decir primeiro que non, despois que sí, que sabe, que non sabe. Si vostedes, entre o vosso grupo de goberno, En non teñen... de marzo a agosto, non volvín a saber nada. Si está pechada unha data, está pechada. Pero que non estaban pechadas as datas. Si vostedes, igual que contratan unha actuación, está pechada, non teñen que chamar todos os días. Pero que non estaban pechadas as datas. Non escoita ben. Escoito perfectamente. Non estaban pechadas as datas. Home, as festas de Santa Marta teñen unha data de celebración pechada. Sí. Todos os anos, é dicir, son... Os días. Os días, exactamente. Pero as horas de cada actuación e cada día donde iba a ir cada actuación non estaban Home, pechadas. iso estaba aclarado desde o primeiro momento cos organizadores. No, pero como se estábamos coa rede cultural, Dinamizarte xa estaba, pero coa rede cultural a voltas, mirando as actuacións, como íbamos a ter pechadas Nós tiñamos que poñernos en contacto coas empresas para que nos dixeran se tiñan disponibilidade ou non nese día. E, de feito, quixemos traer cousas que non poidemos porque non tiñan disponibilidade ese día. E o que xa me sacou de quicio é que o seu compañeiro E veciño, fixese alusión a que este goberno cambiou unha actividade do BNG por unha do PP. Unha actividade do BNG? Sí. Cal é a actividade do BNG? A trola da verba. O dixo el. A trola da verba... O insinuou. Dixo que era unha actividade do BNG? Sí. Está dicindo vostede, para que conste en acta, está grabado, como di o alcalde. O dixo está dicindo vostede que dixo este veciño no pleno de xullo que dixo que a troula da verba era unha actividade do BNG. O dixo el, volva a ver o pleno. O dixo el. Sí que verei. Vino onte. Dixo que era unha actividade do BNG. Dixo que cambiou a troula da verba por unha actividade do PP, que Roi Casal era do PP. Eu non sei de que partido é Roi Casal, nin me interesa, sabe?
É que non o sei, nin me interesa. Ofreceron e Recordo, porque aceptámolo. eu tamén vin o Punto. pleno, eu tamén vin o Punto. pleno. O que dixo, A min, o que dixo, insinuou eso. ¿no? Foi o que insinuou. A ver, dixo ou insinuou, vostede di contra Sí. mí. Señora, aclárese. Aclárese, porque vostede, canto máis fala, máis se O te indicou que indicou que non a actividade do BNG. indicou que o habíamos sacado a él por, digamos, ser membro ou como lle queira vostede decir do BNG, para irnos con un actor que non sei que Mira, ano aquí creo que ninguén falou de militancias políticas, porque aquí cada veciño e cada veciña, ou está cada veciño e cada veciña ten O, señor a Varela. capacidade mental por suposto, para el votar unha cousa ou só ser militante ou estamos ser facendo simpatizante mención. dunha entidade política, pode ser do Partido Vamos, Popular ou porque señor Varela, de feito, se vostede ve o vamos a programa, aclarar. se vostede ve o programa de todas as edicións do Troula da Verba, hai xente que está lonxe de ser BNG, Correcto. Pode agora, non, pode agora diga, agarrar silencio. dígalle a súa concelleira que se retracte do que dixo, porque dixo que era un alto do BNG. Yo digo a vostede, porque eu tamén estaba aquí. Esta persoa indicou ou arroxou dúbidas ou mostrou sospeitas de que se o sacaba el, por ser el concretamente, sen entrar en máis detalles, por traer a outro que parecía ser que era simpatizante do PP. E o dixo. O vimos todos. Vale? A súa concelleira dixo que era que dixera Xa que era un está. acto do BNG. Aclarado o asunto. Non está aclarado. Seguinte Dígame pregunta. vostede Non que está é un aclarado. activista. Seguinte pregunta, señor Varela. A fin de contas, o importante é que están convidados a facer Silencio, o por cando favor. queiran na escola laica. Non hai máis voltas que darlle ao tema. Seguinte pregunta. Bueno, farano donde consideren facelo. Donde consideren facelo. Señor Varela, por favor, continúe. Eh, E o público garde silencio, por favor. Silencio, por favor. Pareceulle aceitada a forma na que a súa concelleira de Cultura expuxo neste pleno a unha traballadora municipal. Vostede di que a expuso. Ata onde eu teño entendido, incluso se falou, se comprobaron as cousas antes de compadecer no pleno. Vale? Seguinte pregunta. Bueno, pues revisen outra vez, visualicen o pleno para ver como a súa concelleira votou, como quen di, aos leós a unha traballadora municipal. O que falamos tamén coa traballadora municipal, ata onde eu sei, Pareceulle ben. non hai ningún tipo de problema. Non Bueno. busque problemas onde non os hai. E despois, a última pregunta sobre este tema é se lle parece adecuada a actitude da concelleira de Cultura que no medio da intervención deste veciño sobre un tema da súa responsabilidade, da súa área, decida levantarse e abandonar o pleno. Igual tiña algo. Non lle dixen a vostede seguinte pregunta esa. Está vostede co mesmo tema. Non, esta pregunta non a fixen. Estou facendo unha nova pregunta. Parece adecuada a actitude da súa concelleira de Cultura que no medio da intervención dun veciño que está aquí nunha solicitude por escrito en base a un regulamento de participación veciñal que ten dereito a falar, parece adecuado que se levante sendo unha área da súa responsabilidade salga do pleno farfolleando e se quede na porta. Parece adecuado? Lle preguntarei primeiro o motivo porque podo ser calquera dende unha disposición. Estaba na porta do Concello, o sea, non o vin eu Dende solo, unha o vimos todos os compañeiros. Garde silencio mentres estou falando eu. Igual que ten que guardar vostede cando Eu tamén, pero eu gardo. Lle estou dicindo que lle preguntarei o motivo, igual tiña unha indisposición, igual tiña unha urxencia, non o sei. En calquera caso tamén quedaba eu, que son o portavoz do goberno, para responderlle a este veciño, co cal non tiña problema ningún. Seguinte pregunta. Moi ben, portavoz de todos. Entre todos non fan un, pero bueno. Fixéronos chegar varias queixas sobre as festas ou eventos de certo club náutico durante as noites do verán, queixas que polo que nos comentaron tamén lles traslladaron a vostedes. Fixeron algunha investigación sobre este tema e adotaron algunha medida? Houbo unha queixa concretamente ata onde eu sei. Evidentemente, como vostedes saben, non temos turno da Policía Local pola noite, co cal é complicado de averiguar dunha maneira, vamos a decir, fehaciente ou obxectiva con medios pola nosa parte. Sabemos tamén que a Garda Civil nalgún momento pasou por ali e ata agora non se levantou tampouco ningunha dilixencia nin proba que manifeste algún tipo de ilegalidade.
por parte deste corpo de seguridade. Quero dicir que o que está de garda subsidiariamente cando non temos a policía local. De habelo, pois se tomarán as medidas correspondentes, lógicamente. E falaron co local. Cerralo. Non, si falaron co local, porque que xa non é só a música, é que todo o mundo que iba na zona baixa de Cabanas vería que tamén tiraron fogos de artificio varios días. Non sei se tiñan permiso de notificación ao Concello. Non tiñan permiso que eu saiba, tampouco vi ningún fogo de artificio ser tirado. Si Pois foi debería así, pois, estar máis polo Concello, para enterarse das cousas, porque calquera veciño que viva na zona baixa do Concello, pois vería que había fogos sin haber festa algunha, polo menos a que fóramos invitadas á veciñanza. Ben, tamén recibimos numerosas queixas. Teño aquí unha foto, non se ve moito, pero bueno, non sei se a ven, porque, bueno, certo local hostaleiro adoptou este verán a costume recorrente de colocar cadeiras polas noites, ocupando prazas de aparcadoiro, máis ou menos ocupando unhas 3 prazas, e nos gustaría saber se se trata dunha novidosa forma de sinalizar as zonas de carga e descarga ou se hai algún tipo de reserva de aparcadoiros VIP. según teño entendido, algún local, máis de un concretamente, ten a necesidade de que un camión concretamente dunha bebida ten que ser conectado por unha mangueira, se non lembro mal, unha cousa así, co cal incluso carga e descarga que está na zona habilitada non lle permite pola extensión da mangueira, evidentemente, porque non lle pode recorrer media rúa. Entón, no momento provisional para que descargue pola mañá e encha o depósito pois, desta materia prima bebible, fíxose desta maneira. Falamos cos establecementos, porque, como xa lle digo, é máis de un, para ver como poderíamos oficializar unha maneira totalmente correcta de facelo e de leválo a cabo. Xa lle digo que, claro, tamén o ideal a lo mellor pois, sería poñer un carga e descarga nunha hora concreta diante deses establecementos. Xa que, a diferencia de outros produtos, pois poden ser carretados, pero este concretamente implica unha conexión dende o camión ata o interior do establecemento, e a mangueira é a que, evidentemente. E teñen autorización do Concello, solicitan permiso, solicitan ocupación de vía pública. Como lle digo, estamos a mirar unha forma correcta de ver cales son as súas necesidades por parte, creo que son 2 establecementos, pero non sei se hai algún máis, para poder leválo a cabo e facelo da maneira correcta. Que me chama a atención que mentres a un veciño, unha veciña que puntualmente pode ter que facer unha mudanza, ten que pagar unha ocupación de vía pública e o Concello o que sinaliza esa ocupación, pois nun local hosteleiro, porque eu só teño constancia de un, non sei se son máis, ocupe sistemáticamente iso, non pague a ocupación da vía pública e o Concello pois tampouco sinalice nada oficialmente. A min colocar 3 cadeiras, sinceramente, eu porque non vivo aí, pero se eu chego co meu coche e vexo eso, a mellor levanto as sillas e aparco. E o lóxico sería que se hai esa necesidade, ese local pagase esa ocupación de vía pública, o Concello e a Policía Local sinalizase esa necesidade e que ningún veciño aparque nesa zona. Estamos de acordo, como xa lle digo, estamos niso para leválo a cabo ben, porque evidentemente non vai pedir unha ocupación de vía pública case 2 veces a semana, unha vez ou con esta frecuencia. Unha mudanza ocorre unha vez cada X anos. Isto estamos falando dunha actividade moi recorrente como para estar con ese trámite. Ben, bueno, para que non se dera conta, hoxe 25 de setembro, seguimos sin ter noticias dos orzamentos. Non sei se teñen pensado aprobar orzamentos neste 2024 ou se empezaron a elaborar desde 2025. Que teñen pensado a este respecto? A este respecto, pois estamos centrados nos do 2025 e, ademais, pois coa boa nova que entendo que xa saben de que a concesionaria da autopista pois pagou a totalidade do imposto de bens inmobles no 2024 e, por tanto, para o 2025 contamos con eses ingresos extra. E pódese vivir con os orzamentos prorrogados? Dígamo vostede. Non sei, pregúntolle a vostede porque vostede dicía que non e era un tema que usou na campaña reiteradamente, que era gravísimo e, bueno, creo que van moitos máis meses sin orzamentos, non sei. Pregunto se pódese vivir sin orzamentos aprobados. Xa lle dixen, dígamo vostede.
ou Pedro Estou Sánchez. preguntando a vostede. Incluso, Estou preguntando a vostede. Eu non lle vou non preguntar a Pedro Sánchez. non é a miña situación ideal, evidentemente, pero ata agora todas as áreas do Concello están funcionando ben e iso é do que se trata. Como cambia o conto? Sobre Sogama, no anterior pleno tratamos o tema desa incapacidade do Partido Popular, neste caso da Xunta de Galiza, para poñer en marcha un sistema de tratamento do lixo pois que sexa eficiente e que non nos obriga as galegas e galegos a pagar máis no recibo do lixo. Teñen feito xa o cálculo do que nos vai supoñer a cada veciño e veciña de Cabanas esa suba do canon de Sogama. Nós non temos feito un cálculo directo de canto lle vai costar a cada veciño e veciña, non é unha cosa que sexa do Concello de Cabanas, é unha cousa que compete a 294 concellos de toda Galiza, eu creo. É un problema que non ven dado directamente por Galiza, é un problema que se dá en toda España, debido a unha serie de impostos que están aumentando sobre custos da precio da tonelaxe de residuos. Neste caso, os residuos que temos nesta zona, na zona de Galicia, si é certo que se soen destinar a incinerización ou en parte a reciclaxe, aunque é a menor parte. Creo que a parte correcta para correxir isto é potenciar entre eles o compostaxe, que creo que dende este Concello estáse a facer. De parte de Sogama tamén ha participado e ha comenzado esta campaña. Concienciar a xente de como temos que ter os nosos residuos. Sí, agradezolle a resposta, en la que non responde a miña pregunta, e estou de acordo en que a compostaxe é moi importante. De feito, como parte da miña responsabilidades no anterior mandato, puxemos en marcha esos plans de compostaxe doméstica, que, hai que celebrar que continúen con eles, porque, neste período de mandato no que están botando atrás todos os avances que se fixeron, polo menos a compostaxe, parece que o manteñen, aínda non é, que algo manteñen. Non sei se coñece o problema que ten Sogama, é que Sogama non trata, Sogama queima. E ese problema non o teñen en todas as comunidades do Estado español, porque hai sitios nos que durante estes anos estuveron adaptando o tratamento do lixo para tratalo axeitadamente. A Xunta de Galiza do Partido Popular o que fixo foi apostar por queimar residuos. Hai unhas normativas europeas que son as que agora gravan ese tipo de tratamento, de non tratamento, de queimar o lixo, e ese problema que hai, o modelo que instaurou a Xunta de Galiza no noso país. Por moito que afecte a 200 e pico concellos do noso país, a mí o que me importa aquí, neste pleno, é Cabanas. Entón, creo que un mínimo de traballo, de saber canto vai ser a suba que vamos ter que aplicar no noso concello, é un dos mínimos traballos que ten que facer un goberno municipal. Se non o fixeron aínda, transformo esta pregunta en rogo que se poñan a facelo, para facer ese cálculo. Pasando á seguinte pregunta, estaba relacionada co que comentaba do IBI da P9, non sei se fixeron vostedes o cálculo, se teñen a cifra exacta do que ingresou Audasa. Falolle de memoria, estaba a ingresar uns 11.200 e pico euros e agora pasamos a ingresar 225.000, con algún euro máis, pero 225.000. E en que van investir ese superávit? Pois xa hai unha parte na que lamentablemente temos que facer fronte á suba dos custos de electricidade. Como ben saberá vostede, nos últimos meses hubo uns precios bastante desorbitados en electricidade. Eso repercute no Concello, non soamente, evidentemente, no que a xente primariamente pensa como poden ser únicamente alumeado público, senón tamén algún tipo de saneamento, bombeo, etcétera. Evidentemente unha bomba dunha estación consume moito. Entón xa temos que facer fronte a ese respecto. Creo que xa foi tamén dende o seu goberno cando se fixo un acordo a través, se non lembro mal, falo de memoria, coa FEGAM, pode ser para os custos de electricidade. Co FAEPAC.
Exactamente. No seu momento penso que estivo ben, o que pasa que agora mesmo o precio pois está un pouco desactualizado e alto. Iso é o primeiro no que se vai ter que destiñar cartos e unha vez sepamos esa cuantía e ese máis, pois miraremos cal é o remanente para pensar en que podemos facelo. En todo caso, pois eu creo que o seu pois, tamén será ter unha comisión no momento para ver que decidir entre todos que podemos facer con eses cartos. Cando teñamos algo, pois, unha cuantificación, xa lle digo que, pola miña parte, encantados de ter unha comisión, neste caso de Facenda, e poder decidilo, e falalo coa calma que se merece. Estábame ben que tiveran algunha iniciativa en vez de aumentar a cantidade de orzamento que se dedica a pagar electricidade, que tomaran algunha iniciativa de eficiencia enerxética. É dicir, vamos a pensar en grande como podemos aforrar para que esta factura vai a menos. Non ten sentido que a política sexa incrementar o orzamento que se dedica a gasto corrente, a gasto de electricidade. Vimos en sucesivos plenos que isto vai en aumento cada vez máis. Non, bueno, acabou, perdón se non acabou a súa quenda, acabou. Por responderlle, eu estou completamente de acordo con vostede, o Concello de Cabanas agora mesmo ten o que eu chamaría un elefante dentro, que son os gastos correntes. Evidentemente, restan moita capacidade operativa noutras áreas do Concello, posiblemente a veciñanza dende fora non vexa o que isto supón, realmente é un problema. Nese sentido, por un lado, nós estivemos facendo pois algún esforzo por intentar aforrar, poñemos como un exemplo, un de varios, non digo que sexa o único, nin o máis importante, pero é un que me ven á cabeza de varios, como foi o cambio de provedor de gasóleos, que na última factura permitiu aforrar máis de 1.000 euros aproximadamente. Lembrome ademais porque na factura poñía gasóleos, bueno, a señora Rodríguez preguntou. Logo tamén, en canto a electricidade, tamén lles lembro que a Deputación xa no seu mandato e despois co noso pois fixo un estudo do alumeado público que eu lles compartín este estudo, teñen acceso a través de gestión a este expediente e tiñamos que decidir un pouco cal era o camiño que íamos tomar en canto á mellora do alumeado, que ben podía ser pois centralizalo nunha empresa, melloras da eficiencia do mesmo pola nosa parte. Nese sentido, de paso lembro, eu o compartín con vostedes, por favor, compártanme que decisión, pois no seu caso, o BNG pois, quere adoptar, se ir con unha empresa que se faga cargo de alumeados, se mellorar a eficiencia enerxética nos outros, etc. Eu estou como xa digo, pola labor de facelo, cando saiba, como xa lle dixen no seu momento, por favor, fagamos saber. Sí, o que pasa é que para poder dicir ten que convocar unha comisión ou algún punto, porque o que queremos é que sexa nun sitio no que tome acta. Non hai problema. Podemos incluso falalo próximamente nunha comisión e ver que nos poñamos todos de acordo. Pola miña parte, como xa lle digo, encantado de falalo na comisión e de ver a que punto chegamos, porque ademais penso que ten que ser unha estrategia a longo prazo e polo tanto o ideal é que estemos todos de acordo. Ben, hai preto dun ano aprobamos neste pleno por unanimidade a instancias do BNG pois, a creación dunha comisión especial de transición xusta. Seguimos sin ter feito esa comisión. Non sei cando teñen pensado traer a este pleno esa creación desa comisión especial. Queremos traela canto antes, evidentemente neste tempo pois houve outras prioridades e urxencias, pero dende logo cando se poida se traerá, e además que se traia con contido xa para poñela a andar dende o primeiro día. Ben, volvendo sobre o accidente que tamén comentou a compañeira do PSOE, o accidente que ocorreu en Samoso, aínda que non foi na zona onde se produciron outros desprendementos, eu non sei se despois deste grave incidente se lles acendeu a luz de como teñen a zona no que sí que houve un desprendemento ao lado de Chamoso, que aínda que o trouxemos aquí varios plenos, sigue sin sinalizar. E despois deste accidente, sigue sin sinalizar esa zona onde hai un desprendemento e que a xente camiñando foi creando un camiño arredor pegado ao terraplén
e sigue sen sinalizar. Eu non sei se teñen pensado facer algo ou... Eu remítome ás anteriores palabras que eu non sei se vostede xa, despois dun tempo, deuse conta que iso é dominio da demarcación de costas, non do Concello de Cabanas. Bueno, O sabe. O a sabe ou non o sabe? última actuación que se fixo, que foi no anterior mandato, foi unha actuación feita polo Concello de Cabanas, Sí, é que vostede ten... financiada polo Concello de Cabanas en colaboración coa Xunta de Galiza. Sí, sí. Un convenio de- Vostede ten moita iniciativa en canto a facer obras públicas en terreos privados. Nesa obra non houve ningún problema. Non, outra igual sí. Fixo vostede algunha obra como concelleiro de urbanismo? Ten moito que calar, señor Varela. Porque Perdón? vostede fixo unha obra pública nun terreo privado con Perdón? costes de electricidade ao Concello de Cabanas. Perdón? Lle perdoo. No, Lle estou diga dicindo que obra se trata. Si é así. certo bombeo de saneamento con certa rúa nova nunha esquina. E aí hai unha Perdón? factura de electricidade que dende entón está pagando o Concello de Cabanas nese bombeo. Perdón, mire, desde as descoñezo de que fala, pero desde logo, nas áreas do BNG, esa acusación que fai, Urbanismo. urbanismo non fixo ningunha actuación de bombeo en ningún sitio. Nun terreo Entón, privado. pido en ningún sitio, nin privado nin público. Pídolle disculpas polo que acaba de decir, porque é unha acusación moi grave. Lle paso despois os datos se quere. Bueno, e eu pídolle que públicamente pida disculpas polo que acaba de decir neste pleno, porque a acusación que acaba de facer é moi grave. É que estou facendo... Bueno, non é unha acusación, estou... Non, está facendo, fixo unha Estou acusación. poñendo de manifesto... Non, fixo unha acusación moi grave e en ningunha das áreas que xestionou nin eu, nin a miña compañeira do BNG, non sei nas outras áreas, nas áreas que gobernou o BNG, non se fixo ningún bombeo, nin en terreo público nin en terreo privado. Entón, pídolle que retire o que acaba de decir do pleno. Eu lle indico. Bueno, pois nós, se vostede se mantén niso, pois adoptaremos as medidas que consideremos, porque non íbamos a permitir esa acusación. Escoite. Non, pídolle que retire iso. Que non teño problema en indicarlo despois do pleno, os datos concretamente, non yo digo aquí por non dar nomes propios ou propiedades concretamente Bueno, non afectadas. retira o que dixo, porque Pero- nós, se non retira o que dixo, nós imos a adoptar as medidas que consideremos oportunas, porque acaba de facer unha acusación moi grave. Señor Varela, Non o retira, vale, de hai acordo. un que está documentado, hai un bombeo instalado polo Concello de Cabanas nun sitio non público, unha electricidade dese bombeo pagado polo Concello de Cabanas nos últimos, vamos decir, anos. ou Mira, meses. reitérolle, doulle outra oportunidade para que se retracte neste pleno da acusación que acaba de facer. Se non se quere retractar, nos adoptaremos as medidas que consideremos oportunas. Fagamos outra cousa. Eu lle explico despois os datos e se non fora así... Se vostede me ten que explicar algo, explícamo por escrito. Non con teño rexistro de problema tampouco saída. en explicarlo. Non teño problema. Moi ben, pois adoptaremos as medidas que consideremos. Señor Ladra. Una pregunta, ¿está seguro de que es un terreno privado? ¿Lo puede asegurar? ¿Que es un terreno privado? Pues mire. Moi ben. Moi ben, pois abstéñase as consecuencias. Seguinte pregunta. Recoñecen este lugar? A esta distancia, a verdade que non. Vexo árbores, Vale. unha especie de prado, pero non lle... A mellor con esta outra imaxe, na que se ve un cartel, a mellor así recoñecen mellor. Non moito. É que o folio é unha 3, pero a foto é unha 4. É unha pena. Foi un espazo en Xabariz, recuperado da maleza de cando gobernaban vostedes, habilitado no anterior mandato e que hoxe en día pois as ervas tapan unha persoa de 1,70 m. Non sei se teñen pensado facer algún tipo de mantemento nesas zonas públicas ou se a deixan ao abandono ou se van multar ao propio Concello. Interpreto que é un rogo para que desbrocemos. Ben, unha pregunta se é normal manter iso así ou se... Tomo nota do rogo para desbrozar. Incluso, logo, se por favor, achégueme a localización exacta porque non a puden ver. A área de Lecer de Xabariz só hai unha. Vale. Se quere, indicolle onde está Xabariz, se non coñece o noso concello, pois fagolle chegar as coordenadas dese lugar da parroquia de Súa Serra.
Tomamos nota. Ben, vimos tamén que o Concello de Cabanas recibiu 2 vehículos adquiridos para obras e para servicios sociais e remarco isto, que foi o Concello o que recibiu e non vostede, como din as publicacións nas redes sociais do Concello. As palabras que se usan son importantes e hai matices que son relevantes e que compre deixar claro. Os coches non son para o alcalde, son para o Concello. Xa sabemos que algún membro do seu goberno ten moita facilidade para mover o parque móvil municipal para o seu domicilio. Feita esta aclaración, lembramos que o novo vehículo de obras era unha demanda e unha necesidade manifesta, mas sobre o vehículo de servicios sociais non quedaba moi claro. De feito, cando se solicitaba a subvención non quedaba moi claro que uso se lle iba a dar e houve varios debates neste pleno, varias preguntas de diversos grupos sobre cal iba a ser o protocolo de uso, quen o iba a empregar. Bueno, non sei se agora que temos o coche, se xa está claro quen vai usar ese coche. Tivemos unha reunión a semana pasada coas traballadoras. O coche está a disposición dende finais da semana pasada, van 4 días que o teñen a disposición. Por ahora non se pronunciou ningunha eu quero usalo ou non usalo. Quedamos en que prioritariamente as que necesitaran vehículo iban ter aí dispoñible, que se unha persoa quería utilizar, que utilizara todo o que quixera, que se eran 2, 15 días cada unha, que se eran 3, 4 ou as 5 unha semana cada unha, e non houve problema ningún. Non houve problema, entendo, porque ninguén o pediu. Ou pediu alguén xa... Non houbo negación a nada, é dicir, non levamos un control, elas teñen as chaves e poden collelo cando queiran, cando o necesiten. Non lle podo dicir se o colleron, tería que ir a preguntar a elas en 4 días. Tería que ir a preguntarlles. E non pensan que sería correcto ter un control de quen usa o vehículo? Por exemplo, se hai un incidente que se pode producir andando con vehículo. Non sería lóxico que houbera un rexistro de quen usa un vehículo, sobre todo cando vai estar compartido con un número indeterminado de persoas? Pero que xa se falou con elas foi en como se iba a utilizar dependendo de quen o quixera utilizar. Vámolo saber. Haxa un rexistro ou non. Igual que Manolo non ten un rexistro de quen leva o tractor e sabe perfectamente quen leva o tractor cada día. O sabemos. Home, máis fácil. Digo, non hai tanta xente que conduza o tractor do Concello. Bueno, son 3 máis. E teñen aclarado si a existencia deste vehículo vai afectar ao plus por desplazamentos que teñen estas traballadoras? Non sei se é compatible, si teñen algunha información sobre eso. Mire, lamentablemente o complemento de transporte é moi baixo porque leva moitos anos sen actualizarse. E hoxe en día todos sabemos cal é o prezo da gasolina e do diésel. Polo tanto, creemos que é de xusticia non poñernos a prorratear o complemento de transporte como un método para axudar as traballadoras a sufragar estes costes extra que ahora mismo están a utilizar o seu vehículo propio, e penso que é unha maneira de axudalas. Eu estou de acordo en que ese complemento é obsoleto, de feito, estabas en conversas para facelo, totalmente de acordo. Estou de acordo en que esas traballadoras cobren, pero a pregunta non é esa. A pregunta é si a posta a disposición dun vehículo a unhas traballadoras se é compatible con cobrar ese complemento. Sí, claro. É compatible usar un vehículo? Sí, precisamente por eso. Como unha maneira de compensar esa diferencia. Eu non sei se Secretaría, aquí presente, nos pode confirmar se é compatible que un traballador ou traballadora municipal teña, se se lle pon un vehículo a súa disposición e usa ese vehículo, é compatible con que cobre un plus de transporte. Por escrito. Por escrito. Preguntaremos por escrito a ver se responde. Uns días fala moito, outros días non nos responde ás preguntas dos concelleiros. Está ben, tamén. Sobre a fusión dos concellos. Abriu a Xunta de Galiza de novo o caixón do debate arredor das fusións de concellos. Que opinión ten o goberno municipal sobre a fusión dos concellos?
O Goberno municipal aínda non ten ningunha opinión nese sentido. En todo caso, pois haberá que ver caso a caso cada un das particularidades que presenta cada un desas fusións que viñan propostas na Voz de Galicia. No noso caso tampouco era unha cousa na que estiveran propoñendo nada connosco, co cal tampouco asumimos como algo no que tivéramos que poñernos a pensar agora mesmo. O sea, marca a Voz de Galiza os tempos do goberno municipal. Non, eu entereime a través dos medios de comunicación pois desta xuntanza con estas opinións e tal. E tamén ben especificado cales son algunhas propostas que fan pois, arredor do territorio de Galicia. Entendo que o debate estará pois nesas zonas que propoñen para que as vexan entre eles e vexan o que teñen que facer. Ben, no anterior pleno aprobamos unha moción cunha serie de medidas sobre as vivendas de uso turístico e acordamos o encargo dun estudo. Xa encargaron ese estudo? Non, como vostede saberá, dende o último pleno ata agora, pois normalmente é época estival en moitos lugares, tanto para empresas como para persoal do Concello, polo tanto, pois non se puido realizar. Bueno, pasaron 2 meses. Si fora agosto ainda yo compraba, pero pasaron 2 meses. Sobre o aparcadoiro do día 8, bueno, reiterando un poquinho a pregunta, a min sorpréndeme, non? E sorpréndeme a resposta que deu vostede tamén, porque comentaba, bueno, no anterior pleno, vostede dixo que ese documento tiña bueno, un período de validez dun ano. Agora resulta que non era dun ano, era ata o mes de novembro, finais de novembro. Viso tamén nesa publicación en redes sociais desa política ficción na que está instalado que iba a solucionar os problemas de aparcadoiro no verán, que era un gran éxito, unha gran noticia para Cabanas. Pasou o verán sin usar ese aparcadoiro. Dixo vostede que era gratuito, agora pois resulta que mercamos material para acondicionar esa parcela. E por moito que vostede nos diga aquí que ese contrato vai ser a moitos anos, de momento non hai nada firmado. Entón temos material de obra para facer unha actuación, o sea, nun terreo privado, que se a empresa pois agora decide dar marcha atrás e non continuar outro ano con ese acordo de cesión, vamos a arranxar un terreo privado a unha empresa. Esa é unha opinión súa. Vostede non sabe se agora mesmo xa está firmado e falta por ser remitido ás partes. Está firmado? Xa veremos. Bueno, faga un exercicio de transparencia por unha vez no seu mandato. Firmou vostede ese acordo? Está pactado. O cal, nos vindeiros días terá, como xa digo, o documento, pero en calquera caso está pactado e reunido. Eu, evidentemente, non vou gastar ningún carto en arranxar un terreo por un mes. Eso cae de caixón que ninguén o faría. En canto á gratuidade do mesmo, nas publicacións, evidentemente, fago referencia concretamente á cesión do terreo. Lóxicamente, o que non vai ser é que a propia empresa ou particular sexa a que poña os cartos para arranxarlle o aparcadoiro ao Concello de Cabanas. Só faltaría, ainda encima que nos deixan o terreno gratis, que non la manllen eles. E, en todo caso, tampouco se está facendo nada que noutros concellos de arredor non se fai, porque é a mesma fórmula de cesión gratuita e logo unha posta a punto con grava ou o que poida resultar para que os vehículos poidan transitar polo mesmo. Iso é bueno, por non citar a ninguén concretamente de arredor, pero é que hai moitas probas arredor do noso concello para velo. E non vexo ningún problema noutros concellos, como tampouco o vexo neste. O aparcadoiro é gratuito en canto a cesión, en canto ao uso pola parte dos propietarios dos vehículos. Vale? Comprometeuse xa hai varios meses cos veciños de Porto a limpeza do río, toda vez que soubemos desa resposta de Augas de Galiza, para evitar as inundacións. Levamos xa varios plenos preguntando sobre o tema, dando vostede largas de que esperan orzamentos de empresas. Non sei se xa teñen ese orzamento definitivo, se van a executar esas labores de limpeza do río. Para facer a limpeza do río houve que pedirlle unha comunicación previa a Augas de Galicia, evidentemente. Comunicación previa que xa foi feita a Augas de Galicia tamén. Pola outra banda, a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Infraestructuras, é a responsable de limpar a ponte da estrada que vai cara a Mugardos, porque evidentemente a ponte
por onde transita a estrada. E, polo tanto, é a Xunta coa Consellería Consellería non, perdón, co Departamento de Infraestructuras o que ten que realizar a limpeza da ponte. Tamén lle foi remitido unha solicitude para que se fagan cargo do seu. Unha vez falado con Aguas de Galicia, que aínda se falou principios desta semana, a nosa idea é evidentemente comenzar canto antes, antes de que comecen o período de choivas intenso, para que o caudal do río poida circular libremente. A ver se é certo, non temos que preguntar de novo no mes de novembro. Sobre o material que hai amontonado ás portas do pabillón de Lavandeira, teñen coñecemento desa acumulación de material de obra? Cal, concretamente? Ao lado da porta do pabillón de Lavandeira, só hai un pabillón en Lavandeira, hai varios montóns de material de obra ciscados ali no chan, sin ningún tipo de saco, nin Hai varios montóns. montóns. Estos botarnos esta noite, porque ayer había un solo. Como estou falando de onte. Naturalmente será da obra. Naturalmente ten que estar aí ou non debería estar? Non debería estar aí. A verdade que tampouco me gusta a min que esteña aí. Pois poden, xa que deben de pasar pouco cando fagan. Non hai varios montóns. Hai varios, hai 3 concretamente. Entón, foi hoxe. Pois deberían de vir de noite da empresa a botalos. Pois ayer ao mediodía non había. Pois onte pola tarde había. Ben, sobre as obras da praia comentou algo aquí, non? De que iban facer as vieiras rúas, bueno, varias cousas. Non sei se tamén teñen pensado rexenerar as zonas afectadas do Piñeiral, que siguen, todas as áreas que votaron para o Piñeiral siguen no mesmo sitio. Non sei se falaron con Aguas de Galiza nesas comunicacións que fixeron sobre esa rexeneración da parte do Piñeiral que foi afectada polas obras. Se falaron tamén non só do que queda por facer, senón de como quedaron as obras actuais. Xa comentamos en anteriores plenos que hai zonas nos que o firme xa se afundeu. Eso vaise facer? Exixiuxelles esa restauración do Piñeiral, tamén falouse do estado actual da calzada e da nosa negativa a que se sexa o estado definitivo, sí. Moi ben. Nos últimos plenos vimos tamén solicitándolle información sobre as obras na Ponte de Pedra, e logo tamén tivemos un pleno extraordinario no que afondamos nese tema. E desde o último pleno non subemos nada novo, pero sí que vimos estes días que volve a haber movementos aí na zona da rotonda. Entón, non sei se nos pode dar información actualizada de que o que se vai facer aí na zona da Ponte de Pedra, se vai haber afeccións ao tráfico, que ten pensa que vai pasar? Este luns retomaron ou recobraron o seu propio terreo, polo tanto, ata xa non se pode evidentemente facer uso do aparcadoiro que había nese terreo. A empresa que executa as obras xa está ali traballando, pois coas súas oficinas, cos seus ordenadores e persoal técnico das obras. Ata onde eu teño información, según me van comentando, polo de agora van a estar traballando, vamos dicir, nunha labor de oficina, por así dicilo. Quizáis en finales de outubro ou novembro realizan algunha cata máis na ponte, que en caso de realizarse tería algunha afección no tráfico, pero que sería o que eu digo, un tramo entre farola e farola para marcar unha lonxitude, non? Polo que sabemos, se a lonxitude cortada da ponte é esa, o tráfico parece ser que flúe con bastante normalidade. Normalmente ou tes o semáforo en verde ou se te toca en vermello, no seguinte turno xa pasas, non tes moita cola. Pero non sabían exactamente se tiñan que facer esa cata ou non. De facela, tamén me indicaron que despois de facela terían que seguir un pouco cos seus cálculos antes de comezar a obra. Polo tanto, de maneira un pouco informal, a miña opinión é que todavía teñen bastante traballo antes de proceder á propia obra en sí. Ben, pois rogámoslle, e xa comezamos cos rogos, que nos traslade, que faga pública tamén toda a información en canto vaya tendo e que non esperemos a ter o seguinte pleno para ter esa información. Outro rogo que tamén temos, que nos comentaron varios veciños, que fagan unha limpeza dos sumidoiros das pluviais antes de que comecen a época de choivas. Que casualidade, eu. Sí, non, tamén, como hai pleno, traballan. Pois fixose onte, eu. Pero bueno, non só nos referimos á praia, un pouco máis xeral. Sí, non, están. Continúan. Está ben.
Tamén na Estrada das Viñas nos transmitimos unha queixa de varios usuarios do PAI sobre a estrada, bueno, de veciños que viven ali tamén, sobre o estado da estrada, que xa sabemos que leva tempo en mal estado, non é unha cousa que veña de agora, pero que cada vez hai máis fochancas, e que a mellor pues, eses cartos que vieron así atopados da P9, pues, que a mellor podríamos investir algo aí nesa zona. Tamén rogaría que do mesmo xeito que no último pleno se acordou que se formase ao persoal no uso, pues, por exemplo, dos métodos de grabación dos plenos, que tamén se incluíse nesa formación como acender as luces do salón de plenos para garantir un mínimo de bo trato ás persoas que asistimos aos plenos, que non teñamos que entrar a escuras. Outro rogo que temos que nos fan chegar varios veciños logo de enviar 5 fotografías súas polo grupo do WhatsApp do Concello mirando un coche, outras 5 fotos mirando outro coche, outras 8 fotos de vostede nun acto na Penela. Transmitímosles ese rogo de que deixe de saturar o móvil ás veciñas e veciños con imaxes que non aportan nada, que nin son os seus familiares, nin son os seus amigos para que lles encha os móviles de fotos. E por último, tamén queremos... Non, antes de pasar ao seguinte rogo, lle respondo. Se acabou con este evento. Sí, O sea, quenda. E as fotos forman parte dun evento no que vou en representación do Concello de Cabanas ou dunha nova. Adoitan ser 4 ou 5 fotos para ter a noticia. Son as mesmas que se poñen pois, no Facebook, no Twitter ou no Instagram do Concello. Sí, bueno, o que nos trasladaban os veciños é que podendo mandar un enlace a noticia da web do Concello que dá a mesma información que evite saturar os móviles das galerías da xente con imaxes que non aportan nada informativo. Se hai alguén que lle está sonando moito móvil, tomo nota para reducir o mesmo. E por último tamén queremos transmitir unha queixa que nos fixeron chegar varios veciños sobre a necesidade de que todo o que veñen a preguntar ao Concello, casi todo, que haxa que subir onda vostede para preguntar ou aclarar información. Eu suxírolles que adopten as medidas necesarias para que sexa o propio persoal municipal na entrada do Concello o que sexa capaz de responder ás necesidades da veciñanza sin ter que molestalo no seu traballo, asistindo todos os veciños que entran pola porta a ter que pedirlle a vostede que lle aclare a información que debería ser dada polos traballadores municipais. E nada máis. Tomo nota, pero bueno, en calquera caso, se eu fora o veciño e ante calquera dúbida o alcalde está coas portas abertas para recibirme e resolver máis, o que estaría encantado, non disgustado. O meu se veño cubrir a estancia xeral, pois lóxicamente non teño nada que ir. Recórdame, conto a anécdota, recórdame, cando no seu momento eu quixen casar e tuven que pedir permiso ao señor alcalde porque non podía facer unha solicitude por escrito sin falalo antes co señor alcalde daquela, tamén do Partido Popular, para que fose outra persoa que me casase. Non podía pedirlo por registro, tiña que antes informar a ese alcalde e tuve que subir coa miña parella a falar co alcalde a dicirlle que non quería que nos casase él. Entón, para evitar esas actuacións máis dignas de outras épocas deste país, ou épocas máis oscuras, rogamos que tomen nota e que actúen dunha forma máis democrática. Tomamos nota, pero en calquera caso, baixo polo menos na nosa administración, se algunha persoa cubre unha instancia xeral indicando que se vai casar e que solicita que a persoa que lle case sea X persoa... Non se quede con anécdota, non me refería, era unha anécdota, referíame a que hai moita xente que ven facer un trámite xeral básico, unha instancia xeral, pedir un composteiro, cosas moi sinxelas, preguntar por unha actividade municipal que non teña que ser directamente o alcalde, que hai persoal moi formado neste Concello que é capaz de responder ás necesidades da xente sin ter que recurrir ao alcalde. Eu coincido con vostede, é un persoal moi formado e en ningún caso teñen ningunha indicación de que todo o mundo suba para arriba, nin moito menos. Eu, pola miña parte, encantado de que quen suba lle poida atender e resolver as dúbidas que propiamente eu teño moitas veces, ao mellor, son eu logo quen ten algunha dúbida antes de poder dar unha resposta formal. Seguinte. Nada, señor Pérez Sardiña. Ben, bos días a todos e a todas. Darlle tamén a benvida ao concelleiro, compañeiro de corporación, Delfín Feal.
Agardo que o seu traballo nesta corporación sexa proveitoso para todos os veciños e veciñas. Bueno, coincido con el tamén na defensa do rural, porque ambos os dous pois, vivimos na zona rural de Cabanas. Nese sentido, pois, colaboraremos no que poida para mellorar esa zona que está bastante abandonada neste momento. E pola que poidemos ver, pois non hai neste momento grandes proxectos que poidan presentar dende o goberno en relación á mellora desas áreas, porque a mí se me din pois, que van a mañar non sei que camiño da palo que é Red de Reguela, que está moi ben, non digo que non, iso non é traballar polo rural, iso é outra cousa, é dicir, iso é traballar polos servicios básicos, un camiño que está en condicións desastrosas e que vostedes, bueno, pois tardaron un ano e pico en amañalo, que xa é bastante. En calquera caso, a nosa primeira pregunta vai en relación á ponte, as obras da ponte, que causan inquietude na veciñanza, porque unha cousa é o que nos acaba de dicir agora mesmo neste pleno, que parece ser que as obras van de momento un traballo de oficina, iso dinolo hoxe, pero quero lle recordar que na prensa vostede dixo que o alcalde de Pontedeume tamén, creo, recordar que as obras ían recomezar á volta do verán. Entón atopámonos agora cunha situación diferente, non? Para nós, en principio, temos que amosar a nosa sorpresa e tamén pois, haberá que informar os veciños, porque os veciños estaban preocupados, sobre todo pola accesibilidade cara a Pontedeume en canto ao que é o servizo de transporte os centros educativos que están na vila de Pontedeume. En ese transporte, bueno, pois, en principio, nós tiñamos un rogo que facerlle en relación a que se calquera actuación que se realice na ponte que se lle traslade, se son catas que o que acaba de comentar, en outubro, pois que se realicen fora dos horarios previstos para entrada e saída dos colexios e demais dos institutos. Que é necesaria ese coidado. Non só vivimos para os turistas, non só vivimos para as festas, creo eu, creo eu. Hai unha vida cotiá que tamén temos que atender dentro dos concellos que estamos, tanto Cabanas como Pontedeume, neste caso afectados por esa obra, e nese sentido rogamos que se actúe desa maneira, que se traslade por escrito esta proposta que acabo de facer. Respecto pois, ao que plantea na súa intervención, claro, as obras comezaron, pero as obras non necesariamente son a excavadora. Igual para eles sempre diciron que as obras ian retomarse despois de a mediados de setembro, igual para eles retomaron a obra. O que pasa é que para eles igual retomar a obra é estar facendo pois, os seus traballos nas súas oficinas ou o que fora. Nese sentido, pois as obras retomaron. O que pasa é que retomaron pois, nun terreo de despachos e ordenadores e non na propia ponte. Non houbo ningunha comunicación, vamos dicir, á veciñanza, porque tamén a información que a min me trasladan non é tampouco dunha maneira que eu poda considerar del todo oficial. Isto é un pouco máis pois o que me van dicindo. Xa sabemos o que dicían tamén o ano pasado de que iban a comenzar as catas en outubro ou novembro, logo foron en marzo. Co cal, a hora de realizar algunha comunicación coa veciñanza, sí que tentaba de que fora pois, algo máis en firme ou serio antes de mandar este tipo de información a través das redes sociales. E con respecto ao que menciona vostede de que ditas catas non coincidan co horario escolar, esa solicitude xa foi feita o ano no ano escolar anterior, en marzo, cando tivo lugar, por parte do Concello de Cabanas, por parte do Concello de Pontedeume, e xa se comprometeron precisamente a eso. Toda vez que a primeira vez que cortaron o carril o primeiro día, que o fixeron en martes, co problema, evidentemente, de que moitos centros educativos dos arredores pois, teñen o martes pola tarde clase e iso agravou o problema. Esa solicitude xa foi feita, xa indicaron que tomaron nota, que esperan que a van a ter en conta en futuros cortes de haberos.
Sí, ben, eu dígolles, sí, efectivamente houve unha grave incidencia en martes, precisamente por non ter en conta a situación o tráfico que se xera polos centros educativos, pero xa era a partir da mediodía, é dicir, eu tamén sufrín unha parte deses problemas de tráfico. Claro, non é só que sexa os martes, é que os luns, os martes, os mércores e os xoves na entrada, e os luns, os martes, os mércores e os xoves, os venres na saída. É dicir, aí non hai ninguna dúbida. É dicir, engadindo que o martes, ademais, hai pois clase mañá e tarde, concretamente, nos centros educativos. Tamén ten en contra a situación dos centros de primaria, non? Entón, completen esa información, nós non descoñecemos, é dicir, tamén cando fixeron catas, tamén nos fixeron aquí na farmacia, nun momento dado, pero se está adiantando, ou se está adiantando que van a actuar na ponte, eu creo que esa situación sí que se debe ter moi en conta e non está de máis insistir ou aclarar, porque eu estou vendo que só tratan un día, pero eu estou dicindo toda a semana para aclarar, porque senón. Pois sí, a mí parece moi ben que digan só martes, pero para nós non é suficiente. Que eviten os horarios de máxima afluencia aos centros educativos. Ese nos arrogo e agardamos que sí se faga traslado. Despois, evidentemente, pois houve unha moción en relación que era unha nova ponte ou a solicitud unha nova ponte. Tamén nos incluía pois, a gratuidade da AP9, estas cousas, que foi aprobada por este pleno. Entón, queríamos preguntar que xestións realizou de momento e que información nova ten sobre o que se pedía nesta moción. Foi remitida, evidentemente, ao organismo ou a administración pública correspondente, que é o encargado das obras e tamén o encargado da liberación da peaxe da autopista no seu caso, pero non tivemos novidades a ese respecto. Supemos fai pouco, na metade do verán, se non me equivoco, que noutra parte de España, na Comunidade Valenciana, se non me equivoco, nun caso parecido liberouse o peaxe da autopista, pero non tivemos máis noticias a ese respecto. Parecenos ben que noutro sitio, neste caso na Comunidade Valenciana, tamén se fixese esa liberalización, pero volvo a insistir, as circunstancias do tráfico da zona, e iso indicado con informes da Policía Local de Pontedeume, porque de momento descoñecemos, vostede non se entregou nin houve ningún informe da Policía Local de Cabanas, entendemos que porque vostede non solicitou, pois duidaban de que a liberalización desa peaxe solucionase os problemas. Entón, nós temos que, polo menos, foi o que vimos na prensa, porque nós non tivemos acceso a ningún informe, ni moito menos, pero é unha información pública. Nós non temos por que dicir, iso non é certo, non. Miren, esta é a realidade. Entón, parecenos moi ben a liberalización da peaxe, levámosla pedindo moitos anos, estamos totalmente de acordo. Agora ben, se a propia Policía Local de Pontedeume analiza que esa non é unha solución factible para todo o conxunto de problemas e incidencias que se poden xerar na mobilidade entre os dous concellos, pois hai que tomar outras medidas tamén, nese sentido. En canto á tramitación, agardamos algo máis concreto, é dicir, pois xa tivo algún contacto, ten unha reunión prevista, que vai facer? Tiven un contacto, pero non temos ninguna reunión prevista. Eu, evidentemente, estou a expensas de que me digan. Vale. Seguindo co tema de obras, que xa que preguntaron os compañeiros, o inicio das obras relacionadas coa fosa séptica esa que van facer, a estación de aguas de bombeo de aguas residuais, sí? Que van facer no final da praia. Comentou que non tiñan coñecemento de cando se van iniciar as obras, simplemente que houve unha reunión entre Costas e Augas de Galicia, non? Comunicaronlle ao Concello que van facer coa area que extraian desa actuación, concretamente, porque coa outra, despois preguntareille, sí. Non comunicaron nada, entendo que despois da reunión tiñan algún fleco que resolver e logo nos virán con algunha comunicación ou proposta o que sexa.
sei que estiveron falando da área entre Costas e Augas de Galicia, pero non sei todavía que decidiron e de que estaban pendentes. Sí, nesa reunión é importante saber o que se tratou aí. Rógolle nese sentido que solicite información porque hai un acordo entre Augas de Galicia e Demarcación das Costas do Estado para reutilizar a área que se extraia da zona da estación de bombeo de augas residuais do final da praia. Entón, aí ten que haber un plan de reutilización desa área. Está establecido así, como condicionante, nunha dos requisitos para a autorización de Costas nesa actuación. Por lo tanto, entendemos que hai que preocuparse porque esa parte da obra que aínda non comezou, como se vai realizar e como pode axudar a mellorar o entorno da Praia Madalena, que é o máis importante. Iso por unha banda, pero por outra, é dicir, os flecos que quedaron da anterior obra, xa comentou, bueno, xa comentamos aquí tamén, nos plenos de xullo, que, por desgraza, a empresa deixou a obra prácticamente simplemente cunha capa de asfalto, que neste momento xa parece, bueno, un tobogán, xa andamos así, os coches xa van dando saltos, pero nin se pintou, nin se remataron as beirarrúas, hai unhas recollas de auga desastrosas, bueno, en principio é unha situación un pouco de abandono, quedaron uns tubos tamén ali na zona no medio do Piñeiral, para contra a vía, quedaron aí así abertos para arriba, non entendemos por que quedou iso así, non o entendemos. E claro, todo ese conxunto, na última semana, atopámonos con que hai unha serie de sacos de area, que foron pois cheos, bueno, acumulados por unha empresa, que están colocados ali en orde, e gustaríanos preguntarlle que van facer con eses sacos de area. Non teño eu coñecemento de que van facer nin por que os meteron en sacos. Entendo que a lo mellor Augas de Galicia xa falou ou algo con Costas. Preguntareilles a ver que queren facer eles. Lémbrolle que este concello, eses sacos de area están á vista, que vostede pode velos, como os vin eu. Creo que neste momento, se ainda non preguntou que o que fixo Augas de Galicia ou non, eu creo que non ten interese. Por lo tanto, hai un acordo deste pleno para a reutilización desa area que se extraeu do anterior fase da obra, polo menos unha proposta. E debería de haber tamén unha resposta por parte de Augas de Galicia, que houve tempo suficiente, ou de Costas para a reutilización da area, desa outra área que está ali. Bueno, que en principio non debería ter problemas, pero Estou de acordo, ten que haber unha resposta e eu agardo que haxa. Igual o retraso en resposta, en ter a resposta escrita de Augas de Galicia débese precisamente á reunión que tiveron recentemente e que aínda a están preparando o que sexa. Eu apureilles efectivamente porque quero saber que se vai facer con esa área. A intención primaria da demarcación de Costas era evidentemente reutilizar a área para unha regeneración da zona. Sei que logo tiveron algunha diferencia entre eles de como facer, que non facer, cal podía ser apta, non apta, como fora, non sei, entendo que na reunión recente se poñerían de acordo e por fin poderemos avanzar neste aspecto. sí, a ver, eu entendo que efectivamente Costas a circunstancia que obxectaba para a súa reutilización na zona de baño era o calibre. Iso é certo, pero non só hai zona de baño, hai dunas, e hai piñeiral, e hai duna gris, hai zonas que é necesario, e hai grandes follos, grandes ocos na propio piñeiral, en moitas zonas que necesitan un estudo para facer unha regeneración en condicións, afirmar un pouco máis o terreo, facer un pouco máis, bueno, a ver, hai unha serie de necesidades que non se van cubrir, evidentemente. Non só hai que cubrir a necesidade da zona de baño, en principio. Hai que ter en conta que para esa área toda que se extraeu na anterior fase da obra non hai plan de reutilización. De feito, é unha das causas polas cales quedou aí varada. E a nos sorpréndenos, despois do coñecemento que había previo da anterior fase, que sí que houve tamén unha extracción importante de área. En calquera caso,
agardamos que haxa unha resposta xa non só de Costa, senón tamén de Augas de Galicia, neste sentido. Ben, en relación á praia tamén, neste verán houve moitos conflictos, moitos problemas coa sinalización. E tamén houve moitos problemas co uso tamén da propia praia, é dicir, con dos vehículos, sobre todo, non? Houve evidentemente, notouse unha falta de aparcamento importante. Esa falta de aparcamento derivou en conflitos con veciños que teñen que vir traballar, que se atopan ou chegan de traballar e se atopan que non poden meter o coche na súa casa, que a zona de residentes foi insuficiente, que, moitas cousas, non? Uns días sí, máis, outros menos, pero en calquera caso hai bastantes problemas aí que non se resolveron correctamente. Ademais, tamén tivemos queixas e tamén sufrimos un día concretamente a entrada dos autobuses cara ao final, ata o Hotel Iberia aproximadamente, por ali. E claro, iso creaba uns atascos tremendos, derivados de que os autobuses non poden pasar por unha zona tan estreita onde hai moitos coches que son máis grandes, que se sobresaen da zona de aparcamento, o autobús ten que facer moitas maniobras para pasar 15 minutos, eu tiven que estar concretamente 15 minutos nunha caravana por un autobús que se meteu para dentro porque non sei quen retirou os sinais de prohibido paso de autobuses, que se estaban aí por algo. Que opinión lles merece esa situación? Por un lado, aí nunca imos ter contento a todo o mundo. Que hai quen che di que saques zona de residentes porque hai moita, hai quen che di que fai falta máis zona de residentes, hai quen che di que habería que reformar todo tal, sempre hai algunha persoa que a marxe pois da aberración, na miña opinión, te di que o que temos que facer é habilitar aparcadoiro no antigo campo de fútbol, opiniones para todos os gustos, evidentemente, que moitas delas pues, son incluso insensatas. Sabemos que hai autobuses que, a pesar da prohibición de circular por ali, se veñen pois, a un establecemento hoteleiro ou similar, nalgún caso, coas persoas, dependendo da súa tipoloxía, o aparcadoiro original de autobuses lles queda lonxe. Entón, moitas veces sí que temos coñecemento de que algún autobús fai barra libre ou sáltase a sinal e vai ata o final na intención de intentar deixar a xente na porta e logo pasan estes problemas. Normalmente tamén son autobuses con xente pois, que a veces non é de aquí ou que ven unha ocasión excepcional, se creen que a sinal pois, non iba con eles ou non ten fundamento e logo nos atopamos estes problemas, evidentemente. Nos os temos que lamentar e, se acaso, pois ver coa Policía Local de estar máis atentos nese sentido. Sabemos que a Policía Local, pois tanto nas mañás como nas tardes deste verán, pois tivo moito traballo, moito tráfico regular, nese sentido, pois fixo un magnífico traballo porque non é nada doado, eu estaba tamén nalgúnha vez ali non con eles, pero pasaba por ali, pois nos cruzábamos, etcétera, e lamentablemente pois tiñan moito traballo nesa área. Claro, falando efectivamente de moito traballo, tamén, a ver, eu botei 15 minutos nunha caravana detrás dun autobús, 15 minutos, pero falando tamén de moito traballo da Policía Local, tamén lle teño que decir que a Policía Local non ten que andar atrás dos autobuses, dándolles marcha atrás porque non poden pasar. Que foi outro caso máis. Entre varios, que eu estou falando un que vivín, outro que a Policía Local, en vez de atender aos seus traballos básicos, tivo que andar guiando todo o tráfico e desviando todo o tráfico por un autobús que se meteu aí dentro e que non tiña boa saída. Eu non sei se son conscientes, vostede creo que non, polo que me está respondendo, do problemática que se está xerando aí. E que hai que sinalizar correctamente, que o sinal de prohibición de paso de autobuses parece que non está suficientemente claro, non é suficientemente grande, porque, entre outras cousas, tamén se quitou a zona de aparcamento de autobuses onde puxeron aparcamento para a organización.
Para a organización de que? Supoño que sería da festa de Santa Marta, que coincide máis ou menos no tempo. Pero despois tamén nos atopamos con que, bueno, no, xa sabemos efectivamente que é insensato o de aparcar na zona do campo de fútbol. Vimos de ter unha pregunta sobre ese asunto. Que, bueno, vostedes son moi alegres cando falan destas cousas e además faladas nun pleno, pero se van á lei de costas, quedan prohibidos o estacionamento e a circulación non autorizada de vehículos, así como os campamentos e acampadas na zona de dominio público marítimo terrestre. Isto é motivo de infracción, porque o artigo 72 da Lei de Costas de 1978. Estánme recoñecendo nun pleno que un concelleiro cometeu unha infracción contra a Lei de Costas. Cal era a autorización? Eu quero saber, porque eu non vexo ningunha autorización especial de costas, porque eu non vi ninguna solicitude, bueno, aparte que non podo ver nada, pero non registro, pois tal como entregan o registro é inmanexable. Pero comunicaronlle a Costas a necesidade de entrar con vehículos ao Piñeiral? Evidentemente que sí. É un vehículo particular, porque non era un vehículo municipal, tal e como contestou vostede. Vostede dixo que era un vehículo municipal. Non, era un vehículo particular do concelleiro. Que, a ver, digamos as cousas, a foto ben se ve, máis ou menos, a ver, os coches sabemos cales son, non? Unha labor municipal, pero o concelleiro non estaba de tempo libre nin da acampada coa súa familia. Non digo que estivese de tempo libre ou deixase estar. Eu que estou preguntando é se tiña autorización de Costas solicitada para entrar co seu vehículo nesa zona onde se meteu. Porque ten que ter unha autorización, é o que exixe a lei. Eu respóndolle. Había autorización para a organización do evento e o que todo iso levaba en traballos de organización do mesmo. Iso solicitaron a Costas así. Cando pagaron a tasa, estaba iso incluído? Evidentemente. Seguro? E falouse con eles tamén. Bueno, unha cousa é falalo. Non, mire, perdoe, é dicir, unha cousa é falalo, outra que aparece por escrito. Non sei como aparece explícitamente por escrito porque foi unha autorización que mandouse fai meses e non lembro exactamente as verbas. O que si lle podo decir é que evidentemente non houve ningunha multa, co cal estará todo ben. Bueno, non haberá ninguna multa, mire, vostede decir que non esteño vixiante de Costas por aí, non quere dicir que vostede, coñecendo o caso, é moi dado a iso, a abrir expedientes de oficio, cando lle interesa, ou mellor neste caso non lle interesa abrir un expediente de oficio porque vostede ten coñecemento e acaba de recoñecer aquí públicamente neste Concello que ten coñecemento da existencia desa infracción. É que non é unha infracción. Aí non é unha infracción. Non estaba realizando unha labor de descarga nun evento Eu organizado. estou pedindo a autorización por escrito, señor alcalde. Eu cando vexa esa autorización por escrito, pois direlle isto ou outro. Pero a min, mentres non me demostre que existe unha autorización por escrito, para min é unha infracción. Ben, para vostede é así, para Costas e para min non. Vale, vale. Ou seja, Costas e vostede, o artigo 72 da Lei 1988 non a aplica. Non é de aplicación para os cargos públicos, especificamente. E da aplicación, en este caso, refírese a outros aspectos e condicionantes. Xa lle digo, para Costas non é, neste caso, non aplica, para min tampouco. Más que fue una operación sencilla de carga y descarga, de la misma manera que, por ejemplo, en el evento de piragüismo, pues las propias piraguas son descargadas allí también, en la misma ubicación. Vamos a ver, o vehículo estaba estacionado, verdade? O vehículo circulou por zona de dominio público marítimo terrestre, verdade? Sí, estaba allí parado. Sí, vale. Estacionado. Bueno, parado, estacionado e circulou. Iso é o que pon a lei, Non o estou inventando eu, estou lendo directamente o que pon o artigo. Eu indícolle que xa está respondida a... Sí, bueno, está respondida non, eu quero ver esa autorización por escrito. Está respondida non, eu quero ver esa autorización expresa por escrito, coa matrícula do vehículo autorizado. Porque iso faise así. Bueno, Pero de la misma manera, vuelvo a repetir, se hizo en el evento de piragüismo, no se solicitó A ver, a mí non me conte... furgoneta. Bueno, mismo responda. É o que lle digo. A mí non me conta outros casos que eu descoñezo. Eu coñezo o que acaban de expoñer aquí neste pleno e que tamén poden comprar nas redes sociais. E o que acaban de dicir aquí neste pleno. Eu teño que tirar as miñas propias conclusións, evidentemente. Pero cando lles pido unha autorización, que iso hai que telo,
E a autorización ten que ser a un vehículo concreto cunha matrícula concreta, señor alcalde. Vostede acordaría se na autorización vostede solicitou autorización para que tal vehículo entrase e fixese ese traballo. Outra cousa que aquí en Cabanas iso sexa moi laxo. Porque temos visto ata facer promocións turísticas, bueno, promocións de vehículos nesa zona. Unha infracción, por certo. Ah, claro, aí hai unha infracción. Sí, lembro que un vehículo concretamente, non sei se é o caso do que vostede está falando, pero sin sei de memoria dunha persoa que meteu un vehículo. Eu vina recentemente, a raíz deste tema, pois mirei así un pouco cal era a normativa, busquei así que pasaba en Cabanas con esas cousas, e dixen, ostra, pero isto, que pasa aquí? Vale, houve unha infracción. De feito, eu teño, non sei se é o mesmo caso, volvo a repetir, eu sei dun caso Eu vi un caso, sí. Sí, neste ano no que un vehículo de gama alta foi ao Piñeiral da Madalena, sacou unhas fotos para unha promoción do mesmo e chegoulle a multa. E non do Concello de Cabanas, chegoulle doutro organismo, non? Entón, está ben feito. En este caso, non chegou nada, o evento estaba autorizado, a organización do mesmo tamén, co cal o que lle indico é que aquí está todo ben. Porque ademais ali é zona dunar. É zona dunar. Ainda que xa o despois que ven o que foi o antigo campo de fútbol, esa é zona dunar. Prepraia, xa praia. Que non tiña por que terse metido alá ao fondo de todo, pero bueno. En calquera caso, eu solicitarei coñecer a autorización, como se están facendo esas autorizacións de paso a esa zona e todas estas cousas. A raíz desta cuestión, non? Ben, tiñamos tamén que preguntar a maiores que, bueno, nos plenos de maio e de xullo pasados houve distintas iniciativas que foron aprobadas por esta corporación, a mitad, evidentemente, relativas ao convenio regulador do persoal do Concello de Cabanas, do persoal funcionario, que tamén habría que asimilar tamén o persoal laboral, e despois tamén a relación de postos de traballo. Entón, gostaríamos saber que trámites se fixeron en relación a estes acordos da corporación, do pleno, do goberno local, que avances hai, concretos, e ata cando, que calendario teñen previsto para aplicar esas propostas. O Concello de Cabanas está, pois, xa agora mesmo a piques de rematar ou levar a cabo o proceso de estabilización, que era un proceso que xa tiñamos aberto, é necesario e urxente, evidentemente. Mais concretamente, na súa pregunta, no último pleno de xullo, pois houbo, según aquí o acordado, que debíamos de proceder coa RPT completa que estaba do goberno anterior e proceder a facer as modificacións da mesma para que cumplise pois con todas as garantías da lei. Parece ser que, evidentemente, os redactores desa RPT, pois o seu contrato pois finalizou co Concello de Cabanas máis alá da redacción da mesma. Iso hubo que velo e tamén comprobalo e posteriormente pois facer pois consultas con outras empresas e con esa pois tamén se dá o caso para coller este documento e poñelo nas condicións nas que poida ser aprobado no pleno cos informes favorables dos distintos servicios técnicos e xurídicos do Concello. Por esa banda xa houve contactos para que arrincasen a ver pois, unha valoración da mesma e poder proceder coa súa modificación. Xa nese sentido houve. Tamén espero, pois, brevemente, estiven vendo e profundizando no acordo regulador e no convenio dos traballadores, en breve espero poder ter unha mesa de negociación para tratar destes asuntos tamén. Cando vai ser esa mesa de negociación? A min gustaríame que fora en outubro, eso evidentemente, e se pode ser pois na primeira metade. Ben. Proceso de consolidación do persoal.
En que situación se atopa? Porque a resposta que tiñamos era, bueno, en principio que se iban poñer despois das vacacións. Pasou un mes dende aquela. Que avances houbo nestes últimos, pois, 15 días, entre que a primeira semana se colocan e tal, houve 15 días aí de traballo, que actuacións se puderon facer e cando se vai empezar a facer todo o proceso de valoración de méritos, cando se ten bueno, en previsto ten que estar rematado antes do 31 de decembro, evidentemente, pero É unha previsión que se espera cumplir sin ningún problema e con marxe incluso. Como vostede ben di, pois na primeira semana ou primeiras semanas de setembro sempre pois hai persoal que vai a vacacións en agosto e que a volta pois ten que volver un pouco a retomar o traballo paralizado. Nese sentido, pois o persoal do Concello que así o fixera, pois tarda un poquinho en estar ao día e poderse poñer con isto, pero a previsión en calquera caso é que agora mesmo se poñan xa. agora mesmo a previsión que se poñan xa. Bueno, agardemos. Xa, e cando digo xa, igual lle digo que o venres incluso xa lle podría tener algunha noticia ou incluso a vindeira semana. Vindeira semana. Despois teñemos unha pregunta sobre, bueno, sobre o tema do abastecemento de auga, que quedamos pendentes un pouco de cales eran os resultados do estudo da estanqueidade do depósito do Chao do Monte na Pedra do Couto. Entón, queríamos preguntar se houve xa se realizou ese estudo, que resultados pois arroxou. Non, queríamos adxudicar, facer a adxudicación do contrato, sen embargo, en verán, pois como digo, pois moitas empresas tamén paralizan parcialmente a súa actividade, polo tanto, pois non foi posible. A nosa idea é que este estudo este feito xa no mes de outubro, cando teñamos os resultados, evidentemente, pois os compartiremos para ver en que fase estamos e cal é a situación do mesmo depósito, evidentemente. Noutra banda, vostede suxeriu no pleno de xullo, que penso recordar, que unha opción de cara a comprobar a estanquidade disto podía haber sido chegar con camións cisterna para o depósito e así aforrarnos o custo das bombas. Foi unha mención que vostede fixo no pleno, creo que foi Pero non faga moito caso porque iso require un estudo e todo iso. correcto, pero bueno, igualmente pregunteino evidentemente por se a lo mellor pues, podíamos mellorar algo, evidentemente calquera suxestión sempre é ben recibida e vostede o sabe tamén como o resto de concelleiros. Sin embargo, indicáronme na pregunta que fixen que os camións non poderían xa chegar ao propio depósito, co cal a única forma viable é amañar as bombas para poder enchelo e comprobar esa estanqueidade. Nos poderían achegar. Por aquel camiño, por ali arriba. Eu teño visto. Eso. Ali para facelo é que subiron bañeras Eso de formigón. efectivamente, pero a min eso me indicaron, eu nunca na vida nun camión me subín, entón pues, non o vou poñer en dúbida. Eu só por deducción, Eu cando dixen o das cisternas é porque previamente sei que ali, e además vinos, é dicir, eu vin subir por ali arriba as bañeras, non teño ningún problema. Non sei a que ven esa... Eu tamén o pensaba así, e de feito xa lle digo, eu quixen comprobalo porque, oiga, igual podemos mellorar ou facer as cousas distintas rápido, ou nese claro. sentido. Entón, por preguntar evidentemente que non sexa, nunca se sabe que vía pode atopar un ou facelo. Ben. Bueno, pois son así esas respostas que non se entende moito por parte bueno, a quen se consulta, non? Porque non ten moito sentido, dende o noso punto de vista, porque as cisternas subiron para facer esa obra, de feito, bañeras grandes con formigón, moito máis pesadas incluso, dicir, con moitas máis toneladas, que aí, pois, a ver, toneladas de auga, pois tampouco non serían moitas necesarias, non? Para estar a chegar a un nivel, polo menos. Ben, despois, en relación á tira de foguetes, sí que temos unha queixa veciñal que foi precisamente na data de Santa Marta. Bueno, chamáronnos veciños, podemos falar con eles, que nesa mesma data, pois, parece ser que se botaron foguetes no cemiterio O Peteiro, ali ao lado. Eu pensei que eran en Nogueirosa ou noutro lado, pero parece ser que eran máis cerca de aquí,
Entonces, cando falei con, bueno, chamaronme, dicir, pasa isto. Pero quen botou foguete? Eu creo que lles preguntar. Foron os foguetes da festa de Santa Marta que foron botados ali no cemiterio Peteiro? Ata onde eu sei, no cemiterio Viteiro non foron botados os foguetes, nin nos arredores a 50 metros, nin 100, nin moito menos. Bueno, iso non mo diga. Foi trasladado os... Iso non mo diga. Porque eu, a raíz de que me chamaron, fun ata ali. E xa ali xa non había ninguén, pero quedaron as varillas. Pero no propio cemiterio. A escasos metros. A escasos metros do A cemiterio. escasos metros. Ou seja, a escasos metros. Poideron entrar dentro como poideron caer en calquera lado. Eu non sei a quen se lle ocorreu a feliz idea. Non o sei. Lógicamente non foi nosa. A idea, evidentemente, é marcar distancia coa praia canina, evidentemente. Un ten que buscar unha ubicación despexada e unha delas que se baraxou precisamente era no camiño onde está o Pantalán ali no vial que vai de acceso á autopista dende a Sí, bueno, a ver, aí non digo que buscando non. a maior longitude pois con calquera tipo de afección urbanística e sempre respetando a utilización que xa tiñamos emitida por parte da ENA para a tira de foguetes. Xa. Pois eu o que lle rogo é que non volvan repetir esa actuación, aparte de que xa non é que estea, bueno, quedaran a escasos metros as varillas do cemiterio, senón que ademais quedaron a escasos metros da AP9, porque ali mesmo, onde nós atopamos varillas, está, xusto para a parte de abaixo, hai un arribadón e xa cae a AP9. Eu non houve unha desgracia, por sorte, pero ao mellor a próxima non teñen tan sorte e eu teño que advertirlles que iso non é correcto. As consecuencias poden ser graves para o Concello de Cabanas, que é quen organiza esa festa. Eu supoño que aparecerá unha factura de foguetes, aparece tal, a ver, é dicir, un pouco de sentido con esas cousas porque eu creo que non se deberían de repetir. Rogollos que non no volvan a repetir e que busquen sitios idóneos, xa non falemos, bueno, da Praia Canina, todo isto que fixeron aí, pero bueno, neste caso xa poden causar tamén males maiores, nese caso. Entón, pois a nosa suxestión aí queda. Ben, un apuntamento, porque escoitelles antes que o tema da fibra óptica que se rematara na zona rural. Bueno, eu creo que aí están confundidos, porque a zona rural foi a que primeiro tivo fibra óptica neste concello. Eu queríalles facer este apuntamento. Sí. A zona rural foi a primeira que tivo fibra óptica, efectivamente. Bueno, pode haber algúns flecos na zona rural que quedaron sen resolver. Iso non digo que non. Flecos, pero hainos, non digo que non. Pero a zona rural foi a que tivo fibra óptica neste concello, a primeira. De feito, toda a zona urbana, poideron ver estes días atrás, estas semanas atrás, estes meses atrás, acabouse de instalar a fibra óptica este ano. Correcto. Estamos a É un apuntamento, porque eu anotei aquí e dixen, pero como... Sí, estamos a falar, ata onde teño agora de entendido, que a fibra óptica que chegou ao rural naquel momento chegou da man pois, de Movistar, da rede de Movistar, principalmente. Neste caso era Rede Aberta, que é outra, bueno, unha empresa completamente distinta, que neste caso gañou unha subvención, penso que foi de Xunta de Galicia para fomentar a fibra óptica naqueles lugares onde non tiña unha alta demanda, e esa foi a instalación que rematou agora. Hai sitios que pasou, hai dúas situacións que pasou según o sitio. Nalgún sitio Rede Aberta chegou onde Movistar pois non chegou e non ia chegar, por exemplo, nalgúna casa ou camiño de Laraxe pois temos coñecemento desto, e noutra situación de outros sitios estaba xa Movistar e chegou tamén Rede Aberta poñendo pois doble de fibra nun lugar que xa o había. E hai outro sitio, evidentemente, outros sitios onde non chegou nadie todavía. Sí. Ben. Calquera caso, iso sí que eu quería deixar, polo menos, que se supesen os datos, porque senón é que iso, foi Movistar tamén a que estivo colocando de feito na zona urbana, porque era a que chamaba os propietarios, bueno, os particulares, que vai chegar, que tal, bueno, que estamos instalando, pedindo dereitos de paso, porque eu renovando, neste caso, é dicir, en algúns casos, outros non nos renovou, é dicir, aí houve distintas casuísticas, non?
En calquera caso, a parte da rede aberta, pois tamén hai esta outra actuación que foi precisamente este ano e a zona máis poboada a que tivo a instalación máis tardía da fibra óptica. Foi a última. A mí, perdoa, por apuntar, me indicaron que esa tardanza tiveron polo problema no cruce de Cardeita, que tiñan ali algún problema para cruzar ou facer un topo coa estrada, e iso lles demorou a conexión da mesma e foron, como tiñan problema aquí, fóronse por outros lados máis doados seguramente. Tamén esa información a tivemos grazas pois, a reunións e información que xuntamos pois, tras os veciños do núcleo de Cabanas que xuntaron firmas para precisamente dotar de fibra óptica este núcleo histórico antes de que o servidor de Movistar que teñen no municipio veciño pois fora apagado, cousa que finalmente prorrogaron e non tiveron tiveron a ben non apagalo sen antes ter rematado o despregue da fibra. Vale. Ben, despois tamén lles queríamos preguntar que no verán houbo días puntuais en que a recollida do lixo se veu desbordada e concretamente no que é no relativo á recollida selectiva, tanto plásticos como papel, cartón, botellas, é dicir, vidro, todo isto veuse absolutamente desbordado. Que causou esta incidencia? É a nosa pregunta. Que medidas se vai adoptar por parte do Goberno? A incidencia causona, evidentemente, a gran afluencia de xente que ven en verán, que chega a triplicar a poboación. Non é nada novo. Neste caso, o orgánico, en algún momento puntual, poido ter algún desbordamento. No, eu aí non o vin, Claro. Eso non... Como ten maior frecuencia, pois eu creo que estivo bastante ben. E no caso de vidrio e cartón e papel, concretamente, pois tiveron a circunstancia de que nun primeiro momento pois as empresas encargadas de recollida querían seguir facendo a mesma rutina ou a mesma periodicidade que en inverno, e a toda lógica non era iso posible. Iso causou o desbordamento e, por nosa parte, poñernos en contacto con eles e indicarlles a necesidade de aumentar a frecuencia e de estar máis pendente porque era máis fácil enchelo. Se fora necesaria en algún punto tamén procedemos a dotar de algún contenedor máis. Pero, bueno, esa non é tampouco a solución. A solución é dotar de máis frecuencia e que o fagan. Evidentemente, lle estivemos insistindo neso. Vamos dicir que o fixeron, pero seguiremos insistindo para que o fagan mellor. Vamos deixalo así. Ben, tamén tiñamos unha pregunta sobre, bueno, a actuación do persoal de socorrismo na Praia de Cabanas, que nos faga así unha pequena, bueno, unha valoración das principais actuacións realizadas, que teña coñecemento, claro, e como se desenvolveu ese traballo durante o mes de agosto. Actualmente están traballando? Xa non? Todavía non se fixo un cómputo de todos os informes que fixeron ao longo, bueno, das actuacións que foron tendo día a día. O que sí teño comunicado por parte deles é que tiveron bastantes problemas con nenos perdidos e moitos escarapotes, bueno, como todo o que ven sendo de todos os anos, eu creo, moitos problemas nese eixo. Logo, moitas queixas por parte de cans que se escapaban tamén. Nada máis. Actuacións, rescates, cousas destas non tiveron. Non, nada. Vale. Despois a partir de aquí, bueno, tamén, bueno, quedoume atrás porque tamén lle fixeron unha proposta, unha suxestión en relación ao tema de abastecemento do polígono de Vilar do Colo, que temos auga aí todo o ano, non? De Ferrol. Fixo algunha xestión co municipio de Ferrol, falou co seu alcalde, tivo algunha reunión en relación a este recurso? Tamén o fixen. De feito, pois xa me alegra incluso que me pregunte, porque pois estiven en contacto tanto co Concello de Ferrol, como ao de Ares, o de Fene e demais. Novamente unha sorpresa, porque se ven, pois, o Concello de Ferrol evidentemente ten aí como quen di, o contador na Ponte das Pías, a eles, entre comillas, non lles importa, nin moito menos. A sorpresa é que o resto de concellos da comarca, Mugardos, Fene, Ares e demais,
o sentido no que se moven precisamente é depender cada vez menos de Ferrol. Eles están buscando abastecementos alternativos e o que queren é depender menos de Ferrol. O cal, sí que é certo que poderíamos seguir explorando esa vía, pero tamén creo que debemos ter claro que se todo o mundo ven de volta, non vayamos a ir nós. Non. E se acaso unirnos a eles, non ter que depender dun concello no que todo o mundo pois, está escapando directamente. Lles custa, teñen problemas, creo que teñen algunha avería ou rotura da tubaxe na ponte das Pías e andan en xuicios para ver quen é o responsable da mañala. Entón, bon, eso está facendo que os distintos concellos de arredores pois, escapen, por así decirlo, entre comillas, entendéndose o símil, desta fonte de auga. Por lo tanto, eu creo que nós, se acaso deberíamos seguir todos os que fan da zona. Teñen tamén un outro proxecto que é certo que é moi interesante e moi bon, pero é tamén bastante faraónico de levar a cabo. Ben, no, deixo iso apunta aí, porque, claro, hai concretamente hai unha entidade supramunicipal que ten esas competencias, precisamente, de abastecemento, saneamento, depuración, todas estas cousas, que é a Mancomunidade, non? De municipios da comarca de Ferrol. E por aí, pois, eu supoño que está coa renovación dese estatutos incluíuse ese servizo mancomunado. Bueno, aínda que non inclúa a Ferrol, pois é unha vía para que outros concellos pois, busquen outras alternativas ou que sexa como mancomunidade da parte sur da ría, claro. Eu o que lle podo decir é que dende xa fai pois un tempo estes concellos, polo menos a solicitude que eu fixen e así a están a facer é polo menos nos teñan informados, nos fagan partícipes de calquera avance para nos poder contar se é o caso, pero que polo menos pues, nos comuniquen a nós en que situación están ou que pasos dan para nos poder formar parte ou non, que eso será cousa que teremos que debatir aquí no momento entre todos, pero polo menos que teñamos a información do que están a ver para podernos informar. É que hai que darse conta de unha cuestión importante que ustedes estaban comentando ao comezo, van utilizar unha parte dos cartos vamos ingresar pola P9 da contribución da P9 vanos gastar en enerxía eléctrica e este concello non é que sexa dependente, que este concello tivo a feliz idea de facer bombeos en todo canta esquina había. A feliz idea. Que, bueno, por nosa parte, sempre tivemos claro que iso ia colapsar en algún momento. Efectivamente, ao final acaba volvéndose contra a propia institución municipal e contra o gasto corrente. E alternativas hainas, pero hai que poñerse a traballar nelas. Eu non vexo que esteñan, ou seja, a alternativa que teñen neste momento é poñer en marcha eses bombeos dai do Peteiro. máis gasto eléctrico. Van todos na mesma dirección. Xa se queixan do gasto que teñen agora, hai que gastar máis, hai que pagar máis, e ao final non nos vexo cambiar de políticas. Entón, ao mellor, o que teñen que facer é parar un pouco e reflexionar sobre o que queren facer. Porque onde nos están levando é a que prácticamente este concello o único que serva é para pagarlle as grandes comercializadoras eléctricas e o demais nin persoal nin nada, que vamos camiño diso. Tendo os recursos como temos e tendo as circunstancias como temos. Entón, ou vamos a proxectos máis como mancomunados ou senón aquí imos ter un problema grave de liquidez para facer fronte a eses gastos, que vostedes están avanzando, ademais, neles, están indo nunha dirección contraria ao que é razoable. E, bueno, a eficiencia enerxética está moi ben, pero, a ver, a eficiencia enerxética non é poñer bombeos en todos os lados, Eu creo que non, é a miña opinión. Entón, nese sentido, eu suxírolles que se poñan as pilas e se poñan a analizar estas cousas con mínimo de rigor e de seriedade, porque ata onde estou chegando non vexo unha boa solución, sí. O caso é que, claro, eu evidentemente penso que tamén o goberno, especialmente o concelleiro de obras, dos bombeos en canto un pode fuxir, como quen di, sempre é mellor buscar alternativas, porque un bombeo pois hai que mantelo, consumo, non sei que, etc. É algo que vai por caída libre ou o que fora, pois
é natural, co cal non adoita. Sí que é certo que tamén debemos de entender que en algún punto é inevitable ter bombeos, ter os mínimos, eu estou completamente de acordo, ter os mínimos, pero en algún punto, pois, claro, non queda máis remedio, e máis se queremos seguir avanzando en servicios básicos a casas ou núcleos rurais illados que pola súa xeografía pois adoitan estar para baixo e tens que conectalos cara arriba para conectalos á rede. Deberíamos de ver cada caso, de poder prescindir, eu encantado. A ver, eu cada caso, eu estou falando do caso de Cabanas, Sí, que sí. temos a feliz idea de facer un bombeo e traer auga de Pontedeume, que tamén ten os seus bombeos, e despois impulsalo ata Pedro do Couto e despois para lá. Cando Pontedeume ten unha limitación en canto á capacidade de potabilización importante, recoñecida tamén no seu propio plan xeral, que non chega a auga que ten que extraen do Eume para dar cumprido, é dicir, dar fin a todas as necesidades que se derivan do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Pontedeume. Ademais, intenta facer un acordo tamén con Miño para a suministración a Miño, no seu momento, vale? Está feito, de feito. É dicir, a Pontedeume non lle vamos pedir máis que nos traeanos para aquí a auga e ademais nos mandala para o polígono de Vilar do Colo e despois mandala para Fene para todos os lados. É que non chega. Eu non sei o que están pensando. E temos bombeo que aínda está sen funcionar no Peteiro e bombeo que temos no polígono de Vilar do Colo. Son dous bombeos. Un é parte de Fene, pero tamén é parte de Cabanas, que tamén temos que estar pagando. Entonces, pagamos bombeo ali, pagamos bombeo aquí, pagamos bombeo en todos os lados. Eu refírome ao caso de Cabanas. E se nos poñemos a analizar o caso de Cabanas, a ver, eu, por iso lles digo que se paren un pouco e que pensen o que están a facer. En ese sentido, tamén o mencionou en anteriores plenos, non sei cal exactamente, penso que foi no extraordinario de xuño ou Ou nunha comisión. ou quizás nunha comisión, na que vostede mencionou precisamente a limitación de Pontedeume, en ese sentido tamén eu preguntei a ese respecto. O Concello veciño actualmente a súa captación de auga primaria ou a que adoita ser está nun punto de Nogueirosa, de onde obtén a auga, e recurre ao bombeo ou a captación do río Eume no momento en que existe unha maior demanda que o punto orixinal de Nogueirosa pois non lle dá abasto. Evidentemente, iso o fan porque as bombas que captan a auga do Eume ten que mandalas ata Nogueirosa e encarece ese sentido ao bombeo. Sí que é certo que sí, tamén me avanzaron que en termos únicamente de capacidade non veían problema, pero, bueno, claro, tamén a outro custo, evidentemente. Nunca habrá unha opción que sexa totalmente boa, habrá que velo con calma. Únicamente quería darlle o dato porque, bueno, eso tamén se mencionou nunha comisión, eu tamén preguntei sobre iso, entonces que dispoño o dato, e de paso tamén para tal, que as verbas que vostedes din non caen saco roto, vostedes diciron cousas e eu fume por aí a averiguar, resolver dúbidas e telas claras. Eu, dende logo, calquera suxestión, volvolles a insistir, eu estou cos oídos abertos, eu estou encantado de telas, e logo me encargo delas, e vou preguntando cal é o mellor método para facer algo. Neste caso, unha nova proba, pois, oi, calquera idea é benvida para exploralo todo. Eu estou moi atento a calquera suxestión que se me faga. Ben. Eu teñan iso en conta. Falando da pensión, bueno, sabendo que a pensión de Pontedeume é o que pon por escrito esa limitación. Eu non a puxen eu, A vostede podenlle dicir algo, ou de palabra, pero despois o que está por escrito é o que vai á misa. Sabe ou non? Vostede comprobou que no pensión de Pontedeume está escrito esa limitación? Sí, non? Sí, sí. Está por escrito, é verdade? Que está comprobado e falado con eles. Eu indico igualmente a situación máis mala. Poden decir, sí, bueno, chega, sí, pero iso é a maneira de funcionar daqui. Chega ata que rompe. Iso tamén é así, Entón, xa sabemos como son as cousas. Calquera caso, eu vou máis aos custos que retrae manter bombeos por todos os lados. E iso sí que é inasumible. Porque, por moito que paguemos, se o único que imos facer é pagar a enerxía eléctrica, as solucións eu creo que non son as idóneas cando se deseñaron, ni moito menos. Ben, Pexón, falando de Pexón, Plan Xeral de Ordenación Municipal, que novidades hai con respecto á súa tramitación, á súa xestión,
Estaba pendente unha traducción aí con Costa, para enviar a Costas, mandouse, non se mandou. Algo máis de Augas de Galicia. Houve unha reunión con Augas de Galicia para intentar afondar un pouco na problemática do mesmo e, de feito, coincide un pouco coa solicitude do aliviadoiro do tanque de tormentas, do que falamos anteriormente. Evidentemente, para ter o plan de urbanismo, tanto o abastecemento como o saneamento deben estar, por así decirlo, demostrados. E no caso do saneamento, evidentemente, a depuradora é unha sola que está actualmente a ser usada por parte do Concello de Pontedeume, por parte do Concello de Cabanas. Polo tanto, o aliviadoiro desa depuradora ten que ser compartida ou a solicitude feita polos dous concellos, xa que en caso de haber un procedimento polo cal a auga sabe polo aliviadoiro, non é soamente un concello, xa que o uso é compartido polos dous. Eso foi o establecido por Augas de Galicia. Así falouse tamén pois co concello veciño, o cal pois tampouco ve ningún problema porque ao final é o que hai que facer e eles tamén o necesitan para poder ter os papeles ao día na súa parte desta depuradora. E logo tamén falouse co redactor do proxecto porque pois ten traballo que facer neste sentido. Faltaba pois rematar esa traducción, faltaba algunha autorización sectorial pendente que estaba xa, se non lembro mal, es que falo de memoria, pero se non lembro mal estaba xa solicitada, e ir vendo. Os requerimentos eran varios, e polo tanto, pois hai que ir un pouco, como quen di, non punto por punto, pero bueno, ir rematando os máximos posibles neste sentido. Estación de bombeo de augas residuais. Imagínense. Que, por certo, tampouco non é necesario para todo o municipio, pero bueno, vostedes verán, iso é unha aposta que teñen aí montada e un follón no que se meteron grande, pero que tampouco era tan necesario, porque hai unha parte do municipio que está a maior altura, ven saneamento de aí, e hai outras solucións, evidentemente, que están funcionando tamén neste concello, que teñen que saber, e saben, non se queren, que parte do polígono de Vilar do Colo verte a depuradora de Chanteiro. Saben, non é verdade? Sí, non? Eu que quere que lles diga? Fai falta bombeo para aí? A que non? Fai falta despois para bombear toda a zona de Bezoucos, pero concretamente dende aí non hai bombeo, verdade? Bueno, que queren que lles diga? Xa falamos do aparcamento. Despois hai unha cuestión recorrente que sí que nos comentaron nos últimos días, bueno, así nos meses de verán, os residentes, de incrementar o número de plazas, que vostede comentou antes que si había moitas, que si había poucas. Eu sei que lle teño que transmitir que hai unha necesidade, polo menos así manifestan os veciños e veciñas, de máis aparcamentos, sobre todo na época de verán. A nosa pregunta é: cree vostede que o aparcamento do día 8 con esas supostas 40 prazas, supoño que saberá, supoño, en 2.500 metros cuadrados, coño, 40 prazas, algo máis tamén. Pero en calquera caso, cree que vostede que soluciona o problema de aparcadoiro na zona, nesas zonas? Non soluciona, como xa dixen no mes de axuda, evidentemente, pero non soluciona nin moito menos, e como xa dixen tamén no pleno de xullo, tamén hai algunha outra iniciativa en paralelo que espero que saia na maior brevidade posible. Sobre o tema do desaparcadoiro, pedimos acceso a semana pasada ao expediente, tivemos acceso o venres, despois explico algunha cuestión, porque eu creo que non, aquí neste concello non se está facendo un uso correcto da protección de datos, pero tiña unha cuestión que preguntarlle sobre a documentación a que tivemos acceso. Vamos a ver. Vamos a ver. A Lei 39/2015, de 1 de outubro, de procedimento administrativo común das administracións públicas,
Establece no seu artigo 14 o seguinte. En todo caso, 14.2. En todo caso, estarán obligados a relacionarse a través de medios electrónicos con las administraciones públicas para la realización de cualquier trámite de un procedimiento administrativo, al menos los siguientes sujetos. Primero, las personas jurídicas. Segundo, las entidades sin personalidad jurídica. Bueno, que nos representen terceiro, etcétera, etcétera, ¿no? Creo que a inmobiliaria esta, con que vostede asinou un documento, asinou de puño e letra. En puridade non é un documento electrónico. É un documento escaneado, se sube un expediente e non é un documento electrónico. É algo que se lles ven reclamando recorrentemente ás asociacións deste Concello. Que pasa? Que con Gadisa pódense tramitar expedientes sen ningún tipo de advertencia e coas entidades deste Concello hai que andar levantando reparos. Non se trata de ningún reparo, ni... Non, xa sei que non hai ningún reparo. Eu pregunto, de que se trata? Que trato especial ten Gadisa? Non, resulta que non é unha persoa xurídica agora. Bueno, unha inmobiliaria que teñen. Mantivemos, evidentemente, unha reunión persoal para realizar o acto ou a posta por escrito do acordo chegado. Evidentemente, nunha reunión persoal non íamos a cada un coller o seu ordenador. Home, igual segundo as súas verbas sí, pero naquel momento pois era máis natural firmar. Da mesma maneira que noutras, vamos decir, administracións ou actos ou eventos de outra xente, ben se ve como presidentes ou quen sexa firma un papel con unha entidade ou asociación al lado, sen que iso menoscabe a legalidade do mesmo. Igual, se é necesario, pois, faise unha copia por escrita, que será que teña validez. Iso non significa, como lle digo, que no acto, pois, dun maior simbolismo, pois, se faga en papel. Eu pregúntolle, existe documento digital? Agora está Asinado digitalmente? Agora está no expediente. Que? Que agora está o documento no expediente. Hai un documento, o único documento que tiven acceso estaba asinado de puño e letra. Non é digital. Entendo. Acabo de ler a lei. O que pon a lei. Di claramente, artigo 14.2. Estarán obligados a relacionarse a través de medios electrónicos con las administraciones públicas para la realización de cualquier trámite de un procedimiento administrativo, al menos los siguientes sujetos. 1. Las personas jurídicas. Que é o caso. Que explicación me pode dar a isto? Xa lle dixen. A exposición de que reunímonos en persoa, realizamos o acordo en persoa, quixemos plasmarlo por escrito en persoa e, polo tanto, fixemos, pois, Que non, esta obligación para vostede, para a inmobiliaria non opera, verdade? Sí que, evidentemente, hai que tela en conta, lóxicamente. Como que tela en conta? É que non é que haxa que tela en conta, é unha obrigación, perdoe. Pois así será feito. Ese non é, xa lle digo que ese é un problema, non é problema. É unha obrigación. O sea, o que lle manda a lei non o fai. Ten fácil solución. Non é que teñan fácil solución, eu non lle estou dicindo que teña fácil solución ou non. Fácil solución non ten, porque vostede, a raíz dese documento, abre novos expedientes e contrata, pois, 6.050 euros para un acondicionamento da parcela. Que me parece estupendo e que non se faga notar nada neses expedientes. Pareceme estupendo, pero se non se fai notar nada neses expedientes, nos demais tampouco, porque aquí parece ser que a lei de procedimento administrativo non opera. É unha pregunta. A lei de procedimento administrativo opera. Sí. Neste caso, fixos así polos condicionantes que lle dixen, non hai ningún problema. Pero que non hai excepción, señor alcalde, a lei. Aquí non establece excepcións. Pois algo debe de haber, porque, como xa lle digo, noutras administracións ven que firman en papel nos actos de entrega de máis. Eu abro así os ollos e digo, bueno, ya estamos con las mismas. Para unos sí, para otros no. Dobres varas de medir. Estamos con las mismas de sempre. Este Concello foi sempre así. Foi sempre así. Miren, estamos con as mesmas, non? Vexo que tamén hai outras cousas que tamén se operan con dobre vara de medir. Incluso equivocada, en este caso. Equivocada. Porque eu cando rexistro un documento, eu entrego uns datos persoais nese expediente
que teñen a finalidade de tramitar procedementos e actuacións administrativas. Eu, polo que sei, que non, eu non sei moito, pero eu polo que sei, cando se fai unha actuación administrativa, eu recibo unha notificación da plataforma de xestión deste concello. Verdade? Calquera tramitación administrativa notifícaseme vía plataforma electrónica. Sí? Chegame un correo automático, que sexa, de que hai unha notificación, de que hai unha comunicación, de que hai mil cousas. Cando se fai todo por aí. Eu non entrego o meu correo electrónico para que me expliquen películas políticas dos expedientes. Queda claro? Ese é un uso indebido do meu correo electrónico por correos electrónicos que eu, o meu correo electrónico non proporcionei por moito que pertencen a este Concello de Cabanas. É dicir, a min, o correo de comunicación ou concellodecabanas.gal, correo non sei que, outro que tamén non sei que me mandaron, de repente aparecenme correos por un lado e por outro, e eu, perdoe, eu só autoricei a que me notifiquen a través da plataforma que gestiono ou como sexa, que é a da que teño que recibir notificacións, ou de funcionarios deste Concello, que son os encargados de facer as actuacións administrativas e tramitar eses procedementos. Vostede, a min, non me pode enviar un correo electrónico con cousas que non teñen nada que ver coa tramitación dese expediente. Que non me interesa. Ata onde eu sei, lle mandei un correo Non, mandoume 3. que tiña No mesmo día. Mire, perdoe, é dicir, no. Eu, 3, ese tipo de comunicación, bueno, 2, 3, tam igual. Empezou a aparecer aí unha pila de correos e pero vamos a ver. 2 non é unha pila, e logo nun correo. Mire, perdoe, en calquera caso, non está autorizado para enviarme correos electrónicos que non sexan a través desa aplicación. Remato e continuo nun correo electrónico lle poñía de manifesto que tiña acceso aos expedientes que vostede mismo solicitou e noutro correo electrónico dáballe os arquivos cos rexistros de entrada e de saída. O que vostede solicitou. En 2. Perdoe, eu non solicitei nada disso. Aí non solicitou acceso aos expedientes. Vamos a ver, o acceso aos expedientes notifícaseme a través da plataforma Xestiona con 2 correos. Cada expediente que me dá acceso, a min chegame 2 correos electrónicos. Polo tanto, estáme mandando un correo electrónico a maiores que eu non pedín. Ademais, a través dun correo electrónico que eu tampouco autoricei, que non é o da aplicación. Segunda cuestión, efectivamente, eu fixenlle unha solicitude dos rexistros de entrada e saída que se me fixese entrega a través da plataforma electrónica. Non sei a quen autoricei para que se me enviasen por correo electrónico. A ninguén. É un tema que vostede fixo pola súa conta e risco. En ningún caso eu autoricei que se me enviasen os rexistros de entrada e saída por ese medio. E se non, revisa a miña solicitude que está nun xuicio por ese tema. Revíseo. Non teño Bueno, pois creo que non o ten claro. Aínda non o ten claro. O uso do meu correo electrónico persoal é exclusivamente para iso. Eu non teño por que estar recibindo correos da alcaldía. Doutros correos electrónicos que non teñen nada que ver nin coa tramitación por parte de funcionarios deste Concello, nin actuacións administrativas, que se notifican a través de plataforma de xestión. Eu non quero máis correos, por favor. É o que lle estou dicindo, non quero máis correos. Que pasa? Que ten que ter... Bueno, a ver, esa é unha maneira, efectivamente, dentro do punto de vista dos medios electrónicos, de, mire, veña a alcaldía hasta aquí arriba, xa lle soluciono eu. Que é o que lle comentaba antes precisamente o compañeiro do BNG. É dicir, mire, veña hasta aquí arriba porque xa lle explico eu, xa lle fago eu, xa lle non sei que. Mire, perdoe, non. Eu cando fago unha solicitude, esa solicitude ten que levar un curso administrativo, esa contestación ten que ter un rexistro de saída, non un correo electrónico de saída. Iso é outra película. Entende o que lle estou dicindo? Eu creo que o entende, verdade? Comigo, neste caso, sí que estou pedindo unha relación electrónica a través da aplicación. Nada máis. Non quero recibir nada máis. Só a través da aplicación, e xa o puxen por escrito, moi claro, Creo que ainda non lle quedou moi claro este tema. Pero non hai ningún problema.
como non hai ningún problema. Vamos a ver, vostede non me estivo... Escoito o que vostede di. e non Vamos sei a por ver, que como non hai ningún problema señor cando lle estou explicando unha situación... Señor Pérez Sardiña, vostede xa falou, agora tocan a min, voulle indicar que pola nosa parte non hai ningún problema, que tomo nota da súa petición e que o temos en conta para futuras actuacións. Desculpe vostede o uso do seu correo persoal, que pola outra banda é o que eu teña un pouco como método de contacto agora de achegar calquera cosa, da mesma maneira que o fago pois, con outros concelleiros ou concelleiras. Non hai ningún problema. Tomamos nota e xa está, non hai ningún problema. É que eu puxeno por escrito, señor alcalde. Os outros concelleiros é cousa deses concelleiros con vostede. Eu puxenllo por escrito claramente como quería as cousas. Non sei, ou que non entendeu, ou quere fazer as cousas de outra maneira, ou quere fazer as cousas a súa maneira, é o seu problema. Pero vamos a ver, a mí xa me... É dicir, este venres, dixen, mira, isto xa está un pouco pasado. É dicir, a mí non me teñen que estar chegando 4 ou 5 correos do Concello de Cabanas no mesmo día, e 2 deles desde unha conta de correo que eu non autoricei a que me notificaran. E ademais nun deles explicándome algo que viña bien unha información, vamos a ver, iso podemo comentar a min personalmente, se me ve por aí, ou que seña, coméntame, xa está. Pero non por correo electrónico. Non está autorizado para iso. Entón, nese sentido, o tema de datos persoais ten que quedar moi claro. E aí, fálase de minimización en moitos sitios. Sí, minimización é isto que lle estou dicindo. É un abuso dos datos persoais para fins que non están previstos nin autorizados. E iso é bastante problemático, quere que lle diga. Iso sí que é problemático. Que, claro, eu aviso yo aquí, despois, se sigue na mesma liña, evidentemente tomarei medidas. Que non. Pero xa lle dixen que non hai ningún problema. Vale, vale. Que tomamos nota deso e xa lle digo, non temos ningún problema nese sentido en modificar esta situación. Por favor, continúe. Ben, suxírolle tamén, ademais, que o relación coas persoas xurídicas, neste caso coa inmobiliaria esta coa que asinou un acordo, pois sexa por medios electrónicos, que non lle vamos a aceptar, evidentemente, que a un sí e a outros non. E se ninguén lle dá o aviso, porque ninguén lle dou, sí que lle damos nós. Seguimos. Seguimos rematando xa. Mira unha cousa. Tivo queixas durante o mes de agosto sobre unha cuestión que está relacionada coa roza da beirarrúa de Cardeita. De Cardeita para Porto hai unha beirarrúa, non? E nesa beirarrúa, pois, este verán, durante todo o mes de agosto, e antes tamén, xa ten problemas, pois, efectivamente, a maleza medrou moito, tal como dixo o Concelleiro de Obras, pero que esa beirarrúa tardouse moitísimo en actuar. Parece ser que a contestación do alcalde foi que a cuestión era a competencia da Xunta, non? Que era da Xunta, pero nese caso, a ver, aí hai unha beirarrúa, cando hai unha beirarrúa feita polo Concello, aí xa non é só a Xunta, pero bueno, a Xunta non a fixo a beirarrúa, xa yo digo, iso fixo o Concello, ademais, coa autorización da Xunta no seu momento. E claro, aquí xa vemos que o Concello xa ten, para facerse cargo das súas beirarrúas, ten problemas, non? De conceptos, non sei. A mí pareceme ben que esperen pola Xunta, pero a Xunta neste caso non actuou. Entón, vostede respondeu, bueno, que se iba a facer a roza de maneira inmediata, rapidamente, non sei que, ao final chegou a finais de agosto e ainda estaba sen rozar, non? Entón, queríalle preguntar que motivou que se tardase tanto en actuar, se estaban pendentes da Xunta ou que fose, e por que non teñen prevista este tipo de limpezas. Porque é unha beirarrúa moi transitada por moitos veciños e veciñas e que, bueno, requiere unha actuación rápida. Sí, é verdad que, bueno, nun principio contábamos que o fixera a Xunta, naturalmente, error para a nosa parte, quizás. É necesario ter conta de facelo antes, miller as datas. Daqui para diante, visto o visto, pois habrá que facelo antes para a nosa conta, seguramente. Vale. Despois tamén nos comentan queixas aquí sobre o Parque do Concello,
bueno, que ainda quedou así a medio facer. Hai unha parte que está renovada, pero hai outra parte que non ten esa renovación. Entón, teño pensado realizar algunha actuación a maiores no Parque do Concello de mellora. Sabemos dela, evidentemente hai que todavía planificala. Non lle podo decir que estivéramos falando dela para ao próximo ano que concretáramos de algunha maneira. Sabemos dela, pero sen máis. Todavía hai que poñerse a valorar. Ben, imos rematando xa. Despois tamén temos así que, bueno, hai varios veciños que nos comentan que as incidencias que puxeron ou que comunicaron este Concello que tardaron moito en resolverse. Algúns protestaron por medios de redes sociais, outros pois, comentaron-nos directamente que teñen queixas en liña verde e que non se lles contestan, ou que enviaron un correo electrónico que tampouco se lles contesta. Entón, gustaríanos, bueno, tamén no teléfono, ás veces funciona, ás veces non, iso depende. Entón, aí atrás pediríamos unha mellora na atención a este tipo de cuestións, tamén pediríamos unha comisión de queixas e suxestións na que se deberían de tratar estas cuestións para ter un pouco máis de información que non temos neste momento. Gustaríanos saber que medidas se están adoptando e cales son as causas de que non se lles contesten aos veciños. Estáselles contestando, incluso moitas veces se responde e se les pega unhas chamadas aos veciños tamén. Chamadas. Sí, vale. Efectivamente. Sí, bueno, se lles ceden o seu teléfono, sí, pero cuidado, con iso das chamadas. Nos pon, o sea, cada persoa que presenta unha incidencia ponche os seus datos, o seu correo, o seu número de teléfono en moitas ocasións. Sí, bueno, pero hai que ver para que ceden o seu número de teléfono. Algunha vez ben motivado porque a incidencia non clarifica exactamente ou a causa ou a ubicación, necesitamos precisar moitas veces porque xa estamos coa empresa en principio que repara, por exemplo, o alumeado público e teñen problemas ou para localizar o punto exacto o que sexa. Nalgúns casos, por exemplo, pois no caso de algunha farola, sacan unha foto á farola dende o chan, claro, só sai a farola co ceo detrás, entón é complicado dar para a farola exacta porque son todas iguales. É certo que pon travesía, camiño que cera, pero moitas veces pode ser que concretamente unha pois poda ter algún problema, noutras veces incluso a dirección pois a marcan mal ou o que sexa. Vale. Bueno, xa vimos o tema das rozas que xa comentaron compañeros aquí, que efectivamente está moi atrasado, houve un maior volume de traballo do esperado, pero tamén o que require iso é maior, se hai máis volume de traballo, evidentemente require máis recursos económicos. E non sabemos o que fallou aí para que non se fixesen as rozas convenientemente, atendendo incluso a situación excepcional que tivemos de maiores choivas, non? E tamén sol e auga, pois brouzada por todos os lados. En calquera caso, chamoume a atención que houve algunhas notificacións e tal, resulta que non entendía por que non se lle notificaba a parcela que está xusto detrás ali no 8, na parcela do 8, non entendín como non se lle notificaba a propietaria nese caso, e vin, efectivamente, que había un convenio asinado polo Concello con este documento que me achegou, non? Asinado de puño e letra. E claro, resulta que hai un silverón pola parte de atrás, no 8, e corresponderíalle ao Concello facer o mantemento, pero non entendo por que non se fixo o mantemento, como se razou a parte daqui, que se fixo en base a ese convenio que se asinou coa inmobiliaria de Gadisa, como é que non se rozou tamén a parcela de atrás, que tamén está incluída nesa cesión, e ten un silverón que pasaba para arriba dos muros e todo isto. Cal é o motivo de que non se rozara? Non molesta. Porque se notificaron aos propietarios que están a unha banda e a outra, pero a ese concretamente, que é competencia municipal, non se notificou. Non se nos autonotificou, é dicir, non se autofixo como tiña que facerse. Evidentemente temos que facelo, estaba pendente. O motivo de que fose feito con máis urxencia a parcela primariamente porque evidentemente había que ver cal era a xeografía do terreo, había tamén diversa basura depositada pois en algún punto desa parcela que había que vaciar, e lógicamente para todo iso tiñamos antes que despexar completamente o tal. Pero é certo que debese despexar a outra parte, lógicamente, así será feita, claro. Non imos poñer en casa do ferreiro cuchillo de pau. É que o caso é que xa non é só iso, é que lle vou dicir máis.
é que a parcela que quedou para a parte de atrás, que tamén está incluído o convenio, e que eu descoñecía, esa parcela está chaiña. Esa parcela varía para aparcar inmediatamente. E vostedes rozaron a que estaba en malas condicións, puxeron a exposición, e a outra que estaba en boas condicións e que podía aparcar, de feito, colle unha parte do antigo aparcamento que se fixo aí, pois está aí xa aglomerado, e que vostedes non saben nin o que firmaron, non viron as parcelas, de verdade. Claro que o sabemos, pero que igual... Non saben, no? Esa A outra non segunda- poden sabelo porque non a rozaron. Esa segunda parcela é perfectamente viable para ampliar o Non, aparcador. xa non é que sexa viable, é que se pode entrar a ela e aparcar ali xa. Vamos a ver. Perfecto, pois pronto podremos... Como perfecto? Pronto podremos duplicar as plazas de aparcadoiro nesa zona, entón. Pero vamos a ver. Eu crin, iluso de min, que ian facer uso desas parcelas neste verán. E non o fixeron. Dunha, porque evidentemente ali o máximo que se pode facer agora mesmo é un aquapark. Cando veña este enchoupe de auga, vai se encher aquilo todo e vamos, ali poñemos un tubán que nada nos precioso. Pero, vamos a ver. É dicir, a parcela que está na parte de atrás ten unha entrada pola ribeira, é dicir, ten unha entrada por ali perfectamente accesible. Está chaia e ten unha parte aglomerada, señor alcalde. Que non o miraron iso. Por onde ten a entrada? A entrada ten, sabe onde está a canasta? Sí. Sabe onde está a canasta? Aí. Seguro. Sí. Mire o catastro. O vin. Pero, Mire o catastro ben. por outras informacións e outros peritos, dinme que parece ser que eso non é así. O catastro estaría... Bueno, é orientativo. Pero cuidado, é orientativo, pero cuidado. As delimitacións do catastro, en principio, teñen prerrogativa. É dicir, son fiables. Se non se está de acordo, hai que ir tal. Pero, a ver, en principio... Parece ser que incluso poderías estar xa nese trámite porque eu tiven acceso ás escrituras de compra da parcela esta concretamente, no cal exponse claramente a súa dimensión, con que linda ao norte, sur, este, oeste, e parece ser que ese camiño de acceso ata ali non existe. Actualmente sí. Sí, ben, actualmente pode existir pasándolle pola propiedade privada. Actualmente sí. Ese camiño existe. A ver, perdoe, hai unha cuestión aí importante. A ver, ese camiño abriuse para extracción de area na zona de Ribeira, vale? Pero tamén lle digo que esa parcela ten un camiño que é paralelo ao muro da parcela seguinte e por aí tiña que haber un camiño de acceso, ou seja, houve un cambio, e polo tema da autopista tamén, efectivamente cambiouse aí, pero ese camiño existe, sexa polo medio agora da outra parcela, que efectivamente, eu digo, non está ben, vale? Pero sí que ten que trasladar o camiño para outro lado, ou se pode trasladar ou senón, ou que se acorde co propietario da parcela polo que está pasando. Pero en calquera caso, o acceso desde esa canasta, desde esa zona que está aí, que é de dominio público marítimo terrestre, que está para dentro, neste caso, non está na zona de praia, ni moito menos, ni na de Ribeira, por aí podes acceder a esta outra parcela, perfectamente. Ten que ser un pouco habilitado e practicado o camiño que agora mesmo é inexistente. Actualmente, disculpen, existe este outro que vemos habilitado agora, pero que é o que se abriu no seu momento, como vostede ben dixo agora, para vaciar aquelo dali, pero abriuse a través dunha propiedade privada existente, co cal non é un camiño público, un camiño... Cambiouse. Realmente o que se fixo foi cambiar o que había pola beira do muro, da propiedade colindante que estaba nese extremo, é dicir, que había un acceso aí á Ribeira, de sempre, contra ese muro había un camiño. Bueno, pois ese camiño que se fixo foi, cerrouse ese que estaba máis pegado contra o muro e fixose un por comodidade polo medio da propiedade. Exactamente, pero... A parte de que aí facía esa feira do 8, e para iso había un acordo tamén cos propietarios. Pero claro, esa documentación, a saber onde está perdida, que está aquí, pero bueno, porque aquí non hai non hai orde de ningún tipo coa documentación. Pero, en calquera caso, sí que eso está documentado, pero bueno. Require da labor uso público de investigación e documentación, en calquera caso, como lle digo, ou como vostede pode ver pola información que temos actualmente, eso mírase, estáse mirando, estamos niso, non é que non hayamos tocado o tema, nin o contemplásemos, nin o tivemos. Xa lle digo, que eu mismo tiven as escrituras na propia man, co cal quere dicir que precisamente estamos con ese asunto tamén pendentes e mirando. Pois aí perderon unha oportunidade, aí non foron hábiles. En calquera caso,
En calquera caso, pois, hai esa parcela aí, efectivamente, que está sen rozar, hai a parcela do Parque da Torre, que tamén está sen rozar, a parte dos camiños en xeral, que tivemos moitas queixas dos camiños, que o atraso na roza xerou bastante descontento. Pero claro, o propio Concello ten parcelas propias sen rozar, que afectan directamente o tema de incendios, a lei de incendios. O Concello debería de facer os seus deberes tanto no 8 como na Torre de Porto, que tamén hai un parque ali, un antigo parque, que está sen rozar, cunha ramallada ali terrible, iso é combustión pura. É dicir, a ver, vostede creo que xa asinou 2 multas coercitivas, 2, por decreto. 2 multas coercitivas por decreto asinou vostede. E a min, que vostede asine 2 multas coercitivas a 2 veciños que non cumpren os seus deberes, pareceme, bueno, é o que corresponde administrativamente, pero en calquera caso o Concello ten que facer e actuar dentro das súas tamén propiedades e facer o seu traballo, que tamén lle están afectando a veciños e veciñas. Nese caso. Por certo, ainda non apareceron os 140 expedientes de malezas. Eu ata agora, ata o día de onte, contei 93. 25 deles arquivados. De 93, 25 foron arquivados. Ao final saen 75, máis ou menos. Pero- Xa... Pero Sí. están en funcionamento, non? Eu agardo que esteñen en trámite. O do cementerio xa non lle digo nada. Sí. Cos vento que houve outro día, non caeu un eucalipto encima dos nichos de milagro. Que do cementerio había algunha novidade. Sí, novidades sí, novidades sí. Nese expediente de denuncia de maleza concretamente houve novidades fai pouco. Sí. Non lle podo precisar, pero sei que además preguntei por ese concretamente, se me dixo, non podo, fai bastantes semanas. Sí, a novidade que lle notificaron a persoa equivocada. Deuse despois coa persoa axeitada, se non lembro mal. Deuse finalmente coa persoa axeitada? Sí. Bueno, agardemos. Miro e confirmo, pero penso que Agardemos. Sí, a xunta directiva xa deu tamén coa persoa axeitada, sí. pois de eso se trata, de que avance o expediente. Bueno, se o soluciona a xunta directiva, evidentemente, claro. Bueno, agradece sempre un pouco de información na localización dos propietarios. Bueno, pero claro, nós temos, a ver, temos familias que son socias, evidentemente, na xunta directiva do cementerio, aquí, pois, e tamén axudan e colaboran neste tipo de traballos. É de agradecer, dende logo. Ben, pois, en calquera caso, non durman, Pois nada máis por nosa banda. Moitas grazas. Ponse máis intervencións, procedemos, polo tanto, a levantar o pleno ordinario de setembro. Moitas grazas a todos.